Ola! Que tal? Boas noites. Mirade cuánto brilli teño. Parece que vou ir ao son do camiño. Que tal, galusos, galusas, galuses? Como estades todos? Hoxe traemos moitas cousas. Temos moito contido para hoxe. Así que hoxe non podemos prender nas silvas. Se vedes que prendemos, avisádenos. Así que vou meter xa o meu Rodrigo e comezamos. Veña, Rodrigo. Olá! Que guapo! A Estás ver, boazinha? achégate. Também tenho o brilhi. Ben! Como é que é? Briqui. Briqui, sim. Brilli. Choco. Olha, gostas? Estou bonito? Estás precioso. Tu estás Encántame. muito linda. Tu pareces assim Primeiro que riso. uma mágica... Unha ovelha. Mira que rizos. Bah! Sabes falar... Nunca tanto volumen tuve. Como é que as ovelhas falam aí na Galiza? Também fazem bah, ou fazem outro barulho? Também é Não, assim? em galego tamén é, sí. Também é mé? Sí. Olha, é assim, vamos deixar uma coisa clara. Nós, no último episódio, prometemos que vinhamos em drag queen. Certo? Sí, Eu eso tive a ou investigar. algo que represente pois as cores do orgullo e demais, porque evidentemente nós non somos drag queen, pero bueno, hoxe podemos ser. Pois, porque é assim, eu tive a ver imensas maquilhagens e não sei o quê, e começou-me a surgir uma questão, que é, o que é que de facto é uma drag queen? O que é que define uma drag queen ou não? E comecei a ficar, porque é assim, é um tema, o tema de todas as orientações e todas as coisas que existem no mundo, é um tema que eu não domino de todo. E quando falámos de drag queen, eu tinha uma coisa na cabeça que achava que mais ou menos era dentro daquele estilo. Comecei a investigar, que era para não fazer nada que fosse que não fosse correto ou que não fosse segundo aquilo que tem de ser, e fiquei com muitas dúvidas sobre tudo e percebi que de facto não percebo nada. Pois, vale, pois entonces vouche dar unha alegría e hoxe imos resolver todas esas dúbidas porque imos ter unha drag queen galega neste directo. Así que xa está. Que nos vai poder explicar, não é? Vai-nos poder Eu tamén explicar teño tudo. dúbidas, así que logo xa nos contesta. Imos estar con esta drag queen, pois nun... A 10, vale, acordaivos que a 10 temos que entrar con ela. Temos 10 minutos de recreo. O resto vai ser entrevista tras entrevista. Olha, e outra coisa, o Dia Internacional foi ontem, certo? Sí, pero como os nosos directos son os mércores, pois celebramos o orgullo hoxe. Muito bem. E é assim, eu estive a ver, este dia existe desde 1970. Foi a primeira vez que foi feita a marcha no dia 28 de junho E pelos porque direitos... foi nesta data? Não sei, Eu sabes? sabíao. Sabía que era neste día por algo. Pois eso tamén lle vos preguntar logo. Ok. Temos outra persoa vai entrar despois da nosa drag queen galega que pode que nos saiba explicar isto. Pois, Hoxe porque é imos assim, aprender moito sobre é isso. O apontamento todo... lusófono tem isto também de bom, que é estamos sempre a aprender. Eu estou aqui a tentar Claro. chegar a mesa um bocadinho para a frente. Já está a chegar, a ver. Assim, ok. Está melhor. Era para não se ver aqui a escada. Oh! Que? Quê? Nada, que xa que temos 10 minutos, que imos a avanzar. Esther, tenho uma novidade. Que? Ainda temos um bocadinho, tanto. Sí, Quem dime. é que vai para a Galiza Vê se te iba a falar. já amanhã? Mañá! Amanhã! Ben! Vou já amanhã. Bueno, imos explicar isto a xente, porque sabedes Então que... explica. Pois, eu estive en Gaia, aí ao lado do Porto, fai 2 semanas, facendo aquí Portugal, e, como sabíades, tocaba facer a volta do aquí Portugal, pois aquí, concretamente en Sanxenxo. Pois, ese segundo programa xa é este sábado, e o Rodrigo, como me bota moito de menos, pois xa ven mañá para Galicia. É verdade, vou já amanhã. Que ben, que ben. Logo E vas de ter que manhã. dar ao final todo o finde. Así saímos o sábado. Quedas todo a fin de semana.
O fim de semana. O fim de. Uma palavra nova. Temos que Finde. falar disso. Fim de. Finde. Sim, vou ficar até mínimo domingo. Perfecto, saímos de festa, vamos! Porque antes do domingo, o sea, antes do sábado non podemos sair porque eu Porque a necesito Esther não dormir. aguenta. A Esther Pero é fofinha. é porque tamén pasa outra cousa o vernas que vos lo conto ao final do directo. Olha o Viegas, está a dizer que vai lá ter. Ole, Viegas, que Vai ter ben! a Sanxenxo. Vale, pois entón vou fazer un comunicado. A ver, galegos, portugueses, xente do mundo lusófono, galusos, galusas, galuses, quen queira que veña a Sanxenxo este sábado porque vamos a liar parda. Vamos conquistar Sanxenxo. Vamos Os conquistar galusos conquistam Sanxenxo. Sanxenxo. Sí. Que bom, Viegas, de vires. Que ben, Epá, pois mas sim, saímos mas quem todos quiser vir, xuntos. bora, vamos estar com todos os galusos Eu vou-me quedar que ata quiserem vir. domingo tamén, así, pois, se fai boa, ata boa praia, todo. Olha, Temos unha super sorpresa para o final do programa, sí, que xa digo que o Ui. conto ao final, que ten relación con esta fin de semana. É que esta fin de semana pasan moitas cousas. Entón, estás desconcertado agora mesmo. Então vai ser um fim de semana e peras, Por mesmo. todos, famou ben connosco de festa. Quem? Aí que estaba dicindo un galuso que quere sair de festa con nós. Estamos vos invitando. Vide ver a grabación, bueno, que é en directo, pero vide ver como facemos o programa, e logo saímos todos, imos cear e saímos. Vamos todos, exatamente. Quem paga o jantar é a TVG. Sim, paga Sim? o seu. Tá ok, está feito. A Esther agora que é patroa. Conta, sim. Oferece a todos os galusos um jantar muito bom de vieiras e coisas Sim. assim e tal. A bebida tamén. Não se pode Os beber. shots. Este fim de semana não se bebe. Non. Não, é o Home, fim de semana beber, ainda que sexa auga, haberá que beber. Não, nada. Nos deshidratamos. Que é para fazer, para não termos retenção de líquidos. Sí, home. Para non ter ganas de facer xixi no medio do programa. Como é que Como vocês estou dizem facendo retenção de líquidos aí? É retenção de líquidos? Retenção. Olha, eu estive a ver o episódio da semana passada e eu tenho mesmo que aprender a diferença entre o S, o C e o X. Tes. Sim. Senão Bueno, eu não vou ficar feliz comigo. Olha, alerta. Xa son... Ai, é que sabes o que me pasa? Xa son é 09. Pois que, como é posible? Ahora, isto non é unha excusa, isto é verdad. Ahora que marca o ordenador, vai atrasada. Xuro, non é unha excusa, non é excusa. Mas de tu que... dizes isso sempre. Porquê é que tu não mudas a hora aí depois? Pero isto ten que ir por internet. Hora española. Non, isso é a hora dos trabalhadores, que é diferente da como se hora... cambia? Vamos a ver, pon Nueva York, Nova Não, York tens que chamar, pero pon Nueva os York tamén pon técnicos. 06, son 09, entonces claro, vou tarde sempre. Como se cambia isto? Isto está Tens mal. que chamar os técnicos. Sí. Os expertos. Dios, miro para a cámara e só vexo pelo. Mas isso é teu ou são extensões? Meu todo, eu teño moito pelo, Rodrigo. O que pasa é que nunca o rizo, pero flipas, mira, vou botar tudo para diante. Mas fica giro. Mira. Sabes o que é que me fazes lembrar? Fazes-me lembrar... Tu já viste Peaky Blinders? Sí, contame eso e vamos co convidado, que Faz-me Héctor Anjo lembrar bota-nos bronca. assim maquilhado e com o cabelo assim, faz-me lembrar a Esme. Non, dixenche que sí, pero non vi, perdón, contestei en automático. Então... Então eu depois mando, que é para ver. Digam lá, Vale. Os galusos não parece a Esme do Peaky Blinders. Tens de ver, é a melhor série que já existe. Olha, já são I10. Veña, pois, Quem vai? Coa primeira persoa convidada desta noite, porque hoxe temos moita xente, Ui. pois, como non, xa que Rodrigo nos dicía que tiña tantas dúbidas sobre o que é unha drag Vou queen, só acertar pois... a luz, fala. Vale, vou bem, presentando. Pois, temos como primeira convidada a unha drag queen galega, encima é galega, así que, genial, que nos vai contar quen é e que nos vai resolver todas as dúbidas que temos sobre ser drag queen. Que entre meiga I. A drag pandeireteira. Olá! Xa vou dar a fantasía e non é de brincadeira. Xa vou dar a fantasía, chegou a pandeireteira. Ai, alá,
Ay, a la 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 la, ay, a la. Ay, a la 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 la. ¡Eh! Pero qué Olá! fiesta, por favor. Hola, ¿qué tal? Hola, Pailarocas. Olá! Pero qué maravilla, por Olha, ó favor. Esther, estás despedida, já não vais ser a quarta tanchugueira. No, Encontramos no, agora a quarta ni quinta tanchugueira, ni não és tu, sexta este Esther. paso. ¡Qué maravilla, por favor! A ver, imos presentar, bueno, tes aí posto de nome Javi, pero Ah. o seu nome de... sí, o seu nome, podelo cambiar, non te preocupes, eu explico todo isto, isto son cousas que pasan. Podes, non sei se podes modificar tú ou, bueno, se non que non lo modifiques tú, señor Se CRTVG. non denuncia a TVG por homofobia. Que puxeche tú o nome? O nome pa non mermo. Demóstramo. Nada, eso está aí mal posto. Quen temos agora mesmo en pantalla é Meiga I, tamén coñecida como a drag pandeireteira. Porque acaba de demostrar que pandeireteira si es. E toda unha artista. A ver, contanos. Quen é Meiga I? Como nace Meiga I? Que é unha drag queen? Temos moitas dúbidas. Jasus. É que sodes unhas pailarocas, realmente. Somos bastante, a verdade. Ai, a ver se nos poden arranxar o do nome, vale? Para que se vexa que é Veña. Meiga aí. Sí. Acho que sim, Si non, acho que o senhor CRTVH eu creo consegue que sí mudar que os pode nomes? mudar iso. Ok, Mentres vai-nos ok. explicando. Moi Mas ben. conta, estou muito curioso. Já Xa está, está. Meiga aí. Bueno, saludei así un pouco en gallego, en gallegada. Hola, pailarocas, e vou facer tamén así como este de apuntamento lusófono, vou saudar tamén en lusófono, que hola, non sei se sabedes, vouño vos ensinar hoxe moitas cousas. Hola, en portugués dice bon día putaría. É verdade, confirmo. Isto é así. Bueno, a ver, por onde empezamos? Eu teño que tranquilizar un pouco porque estou un pouco No, pois a min estásme encantando. O sea, de verdade, queremos todos os mércores, todas as cuartas-feiras. Porque Ai, ademais pois, traendo un vocabulario do que falar, sí, señor. pois Pois isto é todo falalo, porque claro, claro. Estar estou disponible. eu estou dispoñible. A ver, estas semanas así un pouco non, porque son Xa, estas semanas así dos orgullos, estas xa. movidas, bueno, non teño vida. Pero bueno, moi ben, estou moi contenta, realmente sí, porque vou estar en moitos sitios e eso é de agradecer, porque solo a min, e xa vou contestando a túa pregunta, Esther, só a min se me ocurriu comezar a facer unha carreira profesional artística no medio dunha pandemia. Bueno, máis tempo para ter ideas, Exacto. darlle a cabeza. Olha, e o que é que fazias antes? Antes de decidires seguir este caminho profissional, qual era a tua profissão? A ver. De certo é que eu veño aquí a sentar cátedra, porque isto non pode ser, vamos a ver. Rodrigo, ti o que non podes facer é preguntarlle a unha figura de fantasía, a unha figura de ficción, a un ente teatral, a unha fantasía galega, non lle podes preguntar cuestións terrenais, porque non é así. Vale, Ok. pois unha cousa que aprendemos entón, as preguntas son exclusivamente sobre Meigai. Sobre a fantasía. Moi ben, Ah. pois queremos que nos expliques todo, porque temos, de verdade que temos moitas preguntas sobre isto, porque realmente tampouco, eu non sei, deberíase falar máis sobre todo isto, non? Sí, a verdade é que é unha disciplina artística bastante relegada aos marxes, non? E por eso digo que me sinto moi contenta de ter bastantes datas estes días, porque, bueno, pues dentro desas marxes parece que eu estou tocando certas teclas ou igual é simplemente a novidade e pues bueno, pues parece que estou saindo un pouco dese sitio no que nos poñen, non? Porque
nos poñen, non que nos poñemos realmente, porque eu creo que as nosas expresións, as nosas artes e todo isto valen para todo o ano, pero bueno, isto é o primeiro vídeo denuncia. A ver, en serio, voume centrar, é que estaba un pouco... Sí, imos resolvendo porque no chat xa ves que Sí. hai máis preguntas, entón imos por partes. Exacto, imos por Meiga partes. aí. Exacto, graciñas, Esther. Eu esta noite estou un pouco maridispersa, porque eu adoito utilizar a fantasía para un escenario, o sea, para min Meigaí, a Drag Pandeireteira é un proxecto artístico, é un proxecto teatral, performático, que nace e morre no escenario, non? E, bueno, nas redes sociales un pouco por extensión por dar a coñecer. Pero realmente isto pois, é unha fantasía, pois, a drag pandeireteira. A drag pandeireteira son dúas cousas. Por unha banda é unha obra de teatro, é dicir, pois, un título un título do espectáculo que eu adoito presentar, teño máis, pero bueno, o que presento principalmente. E outro, digamos, é o concepto, o contexto, o que eu digo, a fantasía, porque eu considero que o drag, o transformismo, o travestismo é unha disciplina escénica que xoga cos marcadores de xénero, non? Entón, hoxe vexo-vos as dúas, vexo-vos así vexo a Rodrigo tamén así de fantasía, adoro, e tú tamén tes aí un toque la veneno con estas maravillas. E Ao claro, Rodrigo realmente... encántalle maquillarse. Eu faço isto muitas vezes. Eu Sí, gosto muito de me encántalle maquilhar. maquillarse. Gosto Unha muito. vez estuvo-nos contando que moitas, o sea, bueno, problemas non, pero cousas que pensa a xente simplemente porque Rodrigo se maquille, porque como que o maquillaxe non é para homes, parece. Entón, pois a min encántame que Rodrigo veña maquillado. Epá, Hoxe eu é gosto sempre. muito e imagina, nós tivemos cá o Rock in Rio, que é o festival de música internacional muito grande que acontece cá e no Brasil, e sempre que fui sempre assim, com maquilhagens, porque me sinto bem, porque gosto de expressar a minha arte, sou artista e acho que nós também, como artistas, o nosso objetivo de vida é é dar emoções às pessoas e sentirmos bem connosco. E Sí. gosto muito. Mas há muita gente que critica, inclusive colegas meus, depois durante a semana que me disseram, epá, vais todo maquilhado, isso não faz sentido nenhum, isso é, cá usa-se o termo brega, que é fuleiro, Sim. e eu pergunto, porquê? Porquê que é fuleiro? Se eu me sinto bem e gosto, qual é que é o mal de eu me pintar? Só que lá está, eu pintar a minha cara, faço porque gosto, mas não sou, nem sei o que é ser transformista ou ser uma drag, e queríamos muito perceber isso, porque nós na quarta-feira passada tínhamos feito uma aposta, eu e a Esther, uma porra, em que vinhamos os dois de drag, só que depois percebemos que de drag nós não percebemos nada, não sabemos o que é, Claro, não claro. vamos estar a tentar fazer uma coisa que nem sabemos o que é, nem percebemos, e precisávamos mesmo que tu que és uma drag e és uma drag, que nos explicasses o que é No, que de bueno. facto é, qual é que é a diferença entre um transformista e uma drag queen. Podem ser a mesma coisa, podem não ser, como é que isto funciona? Ou seja, a Meiga aí é um ser totalmente independente da pessoa que tu és quando não és a Meiga aí. Portanto, é como se fossem Exatamente. duas pessoas, não é? São dois seres. Exatamente. Exatamente. Explica-nos. Bon, en primeiro lugar, vou facer unha corrección, Rodrigo. Eu non son unha drag queen. Eu son a drag pandeireteira. Ok, peço desculpa. Que é un concepto que eu fíxome moita gracia, pois estamos falando do linguaxe. E unha vez que fun ao lugar, porque fun ao lugar, jaja, dixenlle Galloso, porque hai drag queens, hai drag kings, e despois estou eu, a drag pandeireteira, non? De alguma maneira, a min, pois eso, non me interesa performar un xénero concreto ou un rol de xénero, non me transformo nunha muller, eso creo que quede claro. Eu creo un personaxe, unha fantasía, unha rapaza que sufre de posesións folclóricas, que garda un segredo, e que ese segredo é, pois, despois para empoderarse durante a performance que eu adoito facer, non?
E sí, a túa pregunta é moi interesante. O que diferencia unha drag dunha transformista? Pois é moi interesante porque, por exemplo, eu considero que o que ti che dixeron esas amizades e tal de por que te maquillas, non sei cuánto, non sei que, é porque de facto o que estás facendo é rachar cuns roles de xénero que os teus amigos creen que non son para ti. É dicir, entón ti estás incurrindo nunha práctica de travestismo. Porque estás consciente, ou eso é o que eu opino, estás conscientemente utilizando uns marcadores simplemente porque ti queres pasalo ben, non? Pero eses colegas teus veno como que eres unha travesti futurista. Entón, para min, digamos que o travestismo é o acto é a práctica. É dicir, o travestismo é a práctica de utilizar eses marcadores de xénero, mesturalos, pasar dunhas cousas a outras, non? Digamos que isto, o travestismo é a ferramenta, a práctica. E despois hai xente, pois hai persoas travestis que viven así, pois como eu que sei, como a min, a persoa que está detrás do personaxe, eu digo que eu xa miro a vida en travesti. O sea, eu xa hai moitas cousas que non cuestiono de que xénero son, porque xa por min xa pasou ese filtro e ese filtro realmente non me interesa. Entón, pois eso, xa hai un travestismo no meu modo de ver, no meu modo de entender o xénero a día, non? Vale. E despois, eu gustaríame aclarar que como teño así un pouco de base de ciencia social e aparte a min realmente o tema do transformismo eu estou no estudando, eu enmárcome no territorio galego, no que existe no territorio galego. Entón, eu observo que tres vertentes ou tres vías, non? Que non son únicas, pero que, o sea, que se comunican entre elas. Quero dicir que non son estancas. Unha delas é, pois, o drag ou o travestismo como ferramenta de autoexploración. É dicir, como acto privado que tú fas na túa casa ou cas túas amizades, non? Ou no teu piso de estudantes, pois para, bueno, para ver, para xogar, para ver onde te atopas cómode, xogar, basicamente, non? Co xénero e ver ti onde estás. Digamos que é unha práctica íntima para ti, para a túa autoexploración. Despois eu vexo outras. Hai tres, non? Vale, agora a segunda. A segunda e a terceira teñen para min unha componente máis pública, que digamos, por exemplo, hai unha componente de unha persoa que, para resumilo, que a nosa audiencia o entenda perfectamente, é un home pintado de muller, vale? O sea, quero ser reduccionista a propósito para que se entenda. É un home pintado de muller que está facendo un acto público, pois presentar un evento, un bingo que se leva moito, bueno, eso. Pero que digamos que non ten unha marcada personaxe, non? Digamos que sí que ten un alter ego, un nome, pero ti estás vendo a esa persoa, sabes? Estás vendo a persoa que hai detrás. Non hai realmente un traballo dramatúrxico. E a terceira acepción ou a terceira vía que eu atopo é pois a que eu represento máis directamente, que é un traballo dramático. É dicir, unha cuestión teatral de ti construes pois como teatro clásico, unha personaxe que ten uns obxectivos, unha historia, unha linguaxe propia, unha caracterización, todo isto. E iso, claro, falo partindo de ti, non? Contando a túa historia. Por eso non todas as actores e actrices son drags, non? Porque Miro Pereira, en paz descanse, perdón, Ernesto Chao, en paz descanse, representando non é unha travesti, é un señor, non? Porque realmente eso, drag sae de nós. Ten que ser unha expresión da nosa intimidade, se nos queremos poñer políticas da nosa disidencia de xénero, pero digamos que un pouco son esas tres movidas. E despois o transformismo, digamos que é simplemente, creo que é unha cuestión un pouco de linguaxe xeracional. Ao final o drag
estámoslo utilizando cada día máis por influencia anglosaxona, pois bueno, pola hexemonía cultural inglesa, basicamente. Pero o transformismo, digamos, é esa vertente da que eu tamén bebo, que digamos é como cando empezou todo, non? Cando empezou o xénero a utilizarse como ilusión teatral. De feito, si vos interesa o tema do transformismo, unha figura moi importante, clave, é Leopoldo Fregoli, que estivo en Galicia a principios do século XX, finais do século XIX, porque o transformismo xurde como corrente artística no século XIX, finais do século XIX, como un ilusionismo, como un mago. Quero dicir, un mago podíase Fregoli, pois xogaba un pouco ese papel de transformeme en coello, en tigre, en señora, en señor, en ancián, en rapaza, non? É un pouco esa movida. Digamos que o transformismo é a corrente, a vertente clásica pois deso. Entendeuse? Eu creo que sí, non? Sí, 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 Sim, sí. sim, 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 percebeu-se. Olha, por acaso esta pergunta que o senhor CRTVH pôs agora era uma coisa que eu também queria perguntar. Uma mulher pode ser drag queen? O facto de ser drag queen tem de estar ligado a uma orientação sexual que Non. seja diferente do heterossexual? Um homem heterossexual pode ser uma drag Sí, queen sí. e não tem nada a ver com orientações sexuais, é uma expressão artística, uma drag queen. Exactamente. Sí, É sí, uma unha personagem mas claro. imagina, e vive de ti, nasce totalmente de ti, como tu disseste, não é? A Meigaí nasceu daquilo que está por trás, do ser humano que está por trás, que não é a Meigaí é a Meigaí, que Exacto. nasceu É unha fantasía teatral. teatral, mas que nasceu da pessoa que está por trás ou pode não ter nada a ver? Como Uhum. é, ou pode ser uma coisa que não tenha nada a ver, ou tem de ser algo que venha. Ou seja, eu podia criar uma drag queen Claro. e que não tinha nada a ver com a minha vida pessoal de Rodrigo, A ou ver, tinha que ter uma ligação. Rodrigo, te liando moitísimo. A vida é moito máis sinxela. Ti podes escribir un libro, Se posso, podes escribir unha canción. posso. Todo eso son actividades artísticas. Aham. Pois pode ser drag queen. Ok. Xa está. Simples, simples, ok, sim, Xa sim. está, quero dicir, non é tan complicado. O que pasa que como toda actividade artística expresiva, sempre se vai a ver algo da persoa que vai detrás. Cal é un pouco a diferenza e por que creo que eu costa ás veces entender o drag? Porque, por exemplo, porque a artista, a travesti, o seu lenzo é o seu propio corpo. Uhum. É dicir, un pintor, o lenzo é a pintura, un cantor, a expresión é a canción, un bailarín a súa danza, bueno, o corpo tamén. Pero eu creo que ese tema que ás veces non se acaba de entender é xusto porque poñemos o corpo é o noso mecanismo de expresión, pero ao final isto ten moito que ver pois, co traballo actoral. Entón, para a pregunta do señor Sertebega, sí, unha muller pode ser drag queen, pero tamén pode ser drag king, que é un fenómeno do que non se fala moito, que digamos que se a queen é a representación ou o xogo coa feminidade ou cos marcadores femininos, máis que coa feminidade, cos marcadores que nós como sociedade Que nos asociamos, sí. dicimos que son femininos, pero que me lo Sí. demuestren, o drag king é, pois digamos, o contrario, non? Xogar cos marcadores masculinos. E de feito, vou facer promo xa que estou falando desto, a que non sabíades que aquí na nosa terra, Galicia terra meiga, miña terra meu lar, como dicía Ana Quiro, temos a un dos primeiros drag kings do estado. En serio? A O seu, ver, o seu ilumínanos. nome, podedes buscalo por aí, porque é íntimo amigo e aparte un actorazo impresionante. O seu nome chamase Nico Elser,
A ver. el ven desenvolvendo o traballo como drag king desde o ano 2014, tanto na compañía Marinita e sus Maromas de Vigo, que é unha compañía de teatro drag, de teatro travesti, como en solitario cos seus espectáculos. Un espectáculo que acaba de sacar Contos Invertidos, que basicamente é pues fregoli, o sea, pasa por unha cousa, por outra, a través de 3 contos, transformas en señora, en home embarazado, bueno, unhas maravillas, pero o importante cal é a narración do conto. E el, pois si, é daqui, é de Bueu, e el hai moito tempo, bueno, hai moito tempo, no, e el foi referente para xente que ahora mismo está traballando en Madrid, xente que recibiu premios, todas estas movidas, el ensinoulles, non? E, pois eu creo E que é para un ti tamén foi referente. Bueno, é que sí, o que pasa é que nos coñecimos como moi levamos moito tempo así unidas e tal. Pero sí, en Galicia hai Anxo, tomamos nota da túa pregunta. Estamos falando un pouco de referentes, Sí, sí, porque sí, sí. para min sí que as miñas referentes son un pouco as miñas compañeras, as miñas amigas, porque vexo o que fan, e realmente bebo moito delas, non? E como di a canción de Leilía, se non fose por vosotras, como ía camiñar. Entón, pois, bueno, ás veces que se impoñen estas narrativas de marica mala, de que nos botamos insultos, de que nos odiamos, de que, bueno, estas cousas, non? De reality, pois eu quero dicir, non? Que en Galicia existen varias microcomunidades travestis, na Coruña, en Vigo. Son microcomunidades que en realidade, pois teñen un comportamento moi, pois eso, moi querido, non? Moi lindo, moi familiar, moi de apoio e moi tal, E iso donde existe. comentábasnos antes que tú que realmente estás estudando a fondo pois todo este tema, donde podemos atopar información? Bueno, logo vamos ter un convidado que nos vai falar de libros tamén e demais, pero non sei, contanos tú un pouco, pois iso, así fontes das que poidamos beber para informarnos sobre. Pois, ti creo que buscas Entrevístame Igaí E aí xa está todo. e aí atopas un pouco a actualidade. Home, eu creo que Pero un libro fálanos de donde estás ti, non sei, dices que estás estudando isto, non sei, fálanos de que podemos ler, que podemos ver, escoitar, non sei se hai podcast, non sei se hai Sí, bueno, cousiñas temos, para. sí, hai varias cousas. Eu creo que un pouco para entender isto que preguntaba antes Rodrigo do transformismo e tal, Daniela Ferrández, que é unha historiadora da Universidade de Compostela, acaba de sacar un libro que se chama que me axude alguén, non sei que, algo de disidencias sexuais, unha cousa así. Ahora non me acordo. Teño na casa, estou no lendo, E digamos que aí analizo o que vos acabo de contar, non? A historia da disidencia sexual en Galicia, pois desde o século XIX ata a actualidade e pois eso nos fala do transformismo como corrente artística. Acho que está aí a defunción dos sexos, A será? exacto, a defunción Sim. dos sexos. Mira que listiño. Ai, que ben educado estás. Ai, que mandadiño. Que riadiño. Não, foi aqui o nosso anel-mático, Pneumático. que pôs aqui o nome. Sim, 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 sim. Maravilla. Pois mira, Né tamén é outro referente moi interesante para informarnos destas movidas. A ver, que máis? Eu creo que hai un tema moi bueno, eso, pois entrevistas que fixen eu, que realmente o material é moi pouco. Por eso estou duvidando, sabes? Porque realmente o material que existe sobre Galicia, é moi pouco, estámoslo producindo agora. Pero por que tamén o estamos producindo agora? Porque estamos nun momento que eu considero histórico, no que unha comunidade oprimida históricamente, que foron pois, as disidentes do xénero, bla, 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 están alcanzando pois, cotas de representación que antes non tiñan. Refírome, hoxe en día unha travesti pode ter un máster, non, e non o botan, non é un mariquita que botan da casa con 15 anos, e entón non pode estudar e ten que dedicarse a sobrevivir, non? Ao final, pois bueno, creo que a nosa cultura sempre estivo aí, pois nos locais, nos teatros, pero hoxe en día pois estamos comezando a formar parte da hexemonía tamén, non? Por eso eu considero que estamos vendo estas tensións
regresivas, porque realmente estamos saindo e estamos alcanzando e estamos dicindo nós as cousas, porque unhas cousas, un asunto que se viña dando moito é que falen por nós. Uhum. Que, E de Portugal, tens alguma referência? Conheces alguma drag queen cá de Portugal? Como é que está aqui? Sabes como é que está a situação cá em Portugal em relação a todo este conceito das drag queens? sí, coñezo algúns locales, eu morei un bocado en Lisboa, Sí. un bocadinho, e Há uma bueno, casa, diz-me se conhece, uma casa que é muito conhecida cá, onde fazem espetáculos de drag, que era, acho que era no Tramps, que faziam sí. às segundas-feiras os espetáculos de novas drag queens que estavam a começar o seu percurso artístico, não era? Eso é no Finalmente. Ah, no Finalmente, exatamente, é isso, é isso, é isso. É O isso mesmo. Tramps é un lugar, digamos, un pouco a acepción dúas. Non? Un pouco a Ok. acepción maricón pintado. É dicir, Ok. E que no un pouco Finalmente é que así, eram os espetáculos. un Yeah, pouco así yeah. máis de imaxe, non? De un lip Ok. sync, unha canción, ou Finalmente sí que é un pouco esa corrente máis artística, máis Aham. transformismo, máis teatro, non sei cuánto. Sí, están no Porto o Bar of Soap, e que máis? A ver, é que eu realmente, claro, drags non son, pero para mí hai un referente inesquecible que son as Fadobicha. Sim, sim. Tu las aquí Nós vieram cá. nesta canle, sí, sí. Xa o sei, xa o sei. Que eu veño lida da casa, bonita. Moi ben, sí, señor. Estaba non é que fora pesado Héctor Anjo, é que estaba o señor CRTVG destacando todo o tempo o mesmo comentario, que é a pregunta que Sí. fixo Héctor Anjo, que realmente un pouco contestada xa está, non? Porque xa nos falaches de referentes, xa nos falaches de fontes nas que nos podemos informar. Bueno, Sí, pero realmente os meus referentes son máis musicales. É que é unha cuestión, non, que a veces eso, a xente pregunta por referentes, non, de, pois eso, de travestis, non sei cuánto e tal, e a min realmente os meus referentes son máis musicais ou máis artísticos que realmente as miñas, pois eso, referentes travestis son as miñas compañeiras, as miñas amigas e tal, e bueno, algunha de Estados Unidos, bueno, estas movidas, non? Pero sobre todo como eu tiro pola música, pois os meus referentes, pois eso, son músicas, son pois Merchi Peón, que onte vi unha entrevista e casi chorei, e agora que sí que estou xa máis metido no estudio dos folclores, pois as señoras chulísimas que carrexaron e que mantiveron a cultura popular. A señora de Palmírez é un super referente, obvio, pouco se fala da señora de Palmírez. Meigui, e onde é que tu conheces a Conchita? A Obvio. Conchita, sim. Dentro de todo Conchita este que agora mundo. morreu, agora maricón pintado. xa Mas non a, hai Sí, Conchita. A Conchita era uma. Podia-se definir como uma drag ou sí, não? Sim? sí, Ok. Pero ahora xa sí. non. Agora já não. É que agora ten outra movida. Digamos que matou un pouco o personaxe. É que esa Conchita que coñecemos todos, que temos na mente, é aquela chamaba Golden Conchita, a Conchita dorada, a Conchita de Óscar, a Conchita da fantasía. E agora realmente, pois, eu considero que está nunha etapa máis pois vivindo a súa imaxe real, a súa androxinia, como lle queres chamar, non? O que realmente quere facer esta persoa, porque eu considero que, pois, que por un lado a visibilidade está moi guai, quero dicir que falarmos destes termos é moi importante porque a identificación é necesaria, logo imos falar máis deso, non? Pero eu, claro, é o rollo de meter taxonomías na arte é un movidote, quero dicir, é que intentar categorizar unha fantasía como o que eu fago eu teño moitas peleas con entrevistadoras e con estas movidas porque me fan preguntas que eu non podo responder, porque xusto claro, se ti me preguntas, "No, e cal é a túa identidade de xénero?"
É que son un personaxe de ficción. Meigai é un personaxe de ficción. Entón, claro, eu o que estou creando é unha posibilidade, un mundo, unha cousa que non existe. Entón, Claro. para iso eu poño os meus propios termos. Poño Claro. os límites que eu considero poñer ou que eu non considero poñer. Entón, creo unha cuestión interesante. Eu creo que é o bo Bo momento momento. para que sexa Miguel quen poña a proba este Rodrigo. Como que poñer a proba? Eu isto non sei de que vai, Ui. Oi. Ai. Antes desto, nada, simplemente quería dicir que en relación ao que nos estabas contando agora mesmo, que, bueno, pues, en entrevistas, no? Que non sabes que responder e demais, e eu creo que aí pecamos de non estar realmente... É que nos acaba de pasar, o Rodrigo e eu abrimos este directo sin saber realmente definir drag queen. O sea, Sim. eu tiña a Claro, dúbida e aí, si é que... perdona que te interrompa, que despois se me olvida. É que hai unha cuestión que é iso, que me preguntan moi habitualmente. O sea, drag queen é un señor vestido de señora. No, é dicir, drag queen non, pregúntame. Drag é un señor vestido de señora. No, drag é unha linguaxe artística. Unha linguaxe artística que xoga cos marcadores de xénero. Pero non é Xa. ningún señor, ninguna señora. A situación de partida dá igual. É un Sim. soño, unha fantasía. Por eso quero dicir, o sea, É um ser mágico. esa, sí, o sea, que esa é un pouco a miña definición despois do que eu atopei, que é unha linguaxe artística. Porque disciplina, eu considero que disciplina é máis o que ti fas. Pois cantar, bailar, monólogo, contacontos, arte abstracto, o que ti queiras facer, performance, xogar o dominó, o sea, eso é unha disciplina que ti fas, non? E, por exemplo, hai unha chica moi interesante, unha persoa moi interesante que se chama Sassy Science, que ela é bióloga ou unha cuestión así, e ela é química, e ela divulga, é divulgadora científica a través dun personaxe drag. Ok. Entón, Claro. realmente, É que, ves, eu todo isto non tiña nin idea. para min a disciplina é o que ti fas, e o drag, o transformismo, o travestismo é a linguaxe. Como se fora español, ruso, ucraniano. Sí. E imagina, é possível Isto é a miña visão. Imagina, tu no teu dia a dia, tu consegues ser a meiga aí o dia todo, durante 24 horas, e viveres esta personagem de fantasia? Pode ser mais real do que a pessoa que está por trás? No, polo que Ou estaba não? dicindo, só lo eres nos escenarios. Nas Claro, redes. é que é unha cousa que non se pode soster, porque entón xa é unha cousa un poquito esquizofrénica. Ok. E imagina, e é possível a pessoa que está por trás de ti, da Meiga aí, criou-te, digamos assim. É possível hoje em dia, e na Galiza, porque tu moras na Galiza, viver a drag queen pode ser autossustentável, ter uma vida profissional. Tu agora estavas a dar um exemplo de uma química, mas é de facto possível totalmente ser autossustentável e viver tranquilamente através desta personagem, desta fantasia. A Meigai pode ser totalmente independente? Jo, Rodrigo, adoro esta pregunta, porque a resposta é non. Pero é unha cuestión que non se fala. É dicir, habitualmente, eu sempre dixo, ninguén se pregunta se a travesti parte unha perna, ten seguro? Ninguén pensa nesto. E isto é importante. Porque, claro, estamos falando de fantasías, de crear novas opcións, de crear novos mundos, pero ao final é o que ti dis, partimos de persoas que pois teñen que pagar unha comida, vivir, todas estas cuestións, no, destes mundos monetari. Realmente, hoxe en día, creo que en Galicia non hai ningunha que viva exclusivamente desto. E o que é que falta? Porque isto também é interessante, não só A nós xente, falarmos, mas non, perceber, não é? vouche responder máis tal. A xente que podemos vivir un pouco é porque é toda a nosa movida. É dicir, é pois, por exemplo, como Marita e sus maromas, como Nico, porque son actores. Entón o seu traballo é ser actor e o drag é pois unha vertente máis do seu traballo actoral.
xa está, non? Eu, por exemplo, pois estou intentando, que é unha aposta que eu fixen, non? De profesionalizarme en termos de oficina, sobre todo, non? En termos de poder ser contratable e todas estas movidas, porque ao final, pois bueno, eu considero que o colectivo das disidentes, as travestis na Galiza, hai unha indefensión aprendida, non? E se nos exixe, pois nas institucións, en certas empresas, en certas movidas, se nos exixen certos niveis de profesionalismo que logo non están dispostos a pagar. Ou, por exemplo, que ti te presentes cada día cun estilismo novo ou toda esa cuestión é como, moi ben, eu preséntomo, onde está o gasto, onde está a factura de produción? Pois. Claro, claro. Non, é dicir, claro, é que eu son un pouco pesada para as cuestións materiais e isto xa é a persona, non o personaxe, non? O sea, esta entrevista non ten moito o sea, esta conversa non ten sentido, porque realmente o que está falando é a persona. Ajá. Quer dicir, está falando a persona. Porque a personaxe, como vos dixo, non vos respondería estas preguntas, porque Claro. é unha coitada rapaza que garda un segredo e non sei se vos lo hei de Olha, contar. então mas conta-nos a Meigaí, esta personagem, de onde é, como nasceu, quem são os pais, como cresceu, o que é que gosta, qual é o seu animal Cal é a túa favorito? historia como Meigaí e que Sim, é o que quem és podemos tu, ver cando Meigaí? te vamos a ver a un teatro? Vale, Que nos pois contas? si vindes ver a Drag Pandeireteira, pois a Drag Pandeireteira é un monólogo musical, unha varieté folclórica, unha historia de superación e unha fantasía sobre a cultura e a diversidade no territorio contra, porque vos sabedes que unha heroína sempre necesita Um inimigo. un inimigo, Sí. contra o cosmopolitismo e as marmuradoras. Que guai. Entón, Rodrigo, os teus amigos eses que che din que por que te pintas São os teus inimigos. Son son eses. unhas marmuradoras. Totalmente, totalmente. E entón, pois isto, basicamente iso, é a historia dunha coitada rapaza que, ai, como volo conto? É que non sei se volo hei de contar. Mas E, é galega? Meigaí, és galega? claro, é unha fantasía galega. Claro, Hola. claro, como non podía ser de outra maneira. Claro, pero por que tamén, pero ao final aí tamén se responde como nace, non? Porque Sí. realmente eu non vexo moita outra xente creando desde o prisma galego, non? Creando, hombre, sí que existen, non? Hai moitas compañeiras, pois eso, Nico, Moura, realmente hai moita peña e todas as que me esquezo, biquiños para todas. O Ravelo en certa medida tamén. Pois eso, creando desde a disidencia, desde os xéneros, tal cual. Pero, cal era a pregunta? Como é que nasce? Como é que nasce? Eso. E a facto de ser galega? Biquiños para Afrodita, total, biquiños para Afrodita, travesti de Lugo fantástica. Pois eso, nace cando eu me dou conta de que esta historia está por contar. Cando me dou conta que hai un baleiro, non? Que eu podo contar esta historia, que eu sinto como propia esta historia e vexo que pode facer. Como todo, comezo timidamente, pois nun concurso que se fixo en Vigo polo Orgullo no ano 2018, que eu non me presentei nin como drag pandeireteira ni nada, presenteime co meu nome de persona a cantar ali unhas movidas, en Muna Duval un biquiño que é maravillosa tamén, transformista, artista. De que estaba falando? Isto. Entón eu presenteime así un pouco, pois vou meter unha pandeireta neste lip sync a ver que pasa. E de feito toquei na fatal, a canción non a sabía tocar, o público non se enteraba de nada, pero estaban living for it, estaban vivindo a fantasía. E pois pouco tempo, imos facendo un flash forward até 2000, pois eso, até 2020, cando, pois eso, na pandemia eu estou na casa sin nada que facer e dixo, mira, vou escribir isto, vou facer o personaxe. E aí cando nace o nome. Aí cando nace o nome de Meigaí. E porquê? Porquê Meigaí? É un proceso pequeniño, non? E agora estou, pois, nunha outra fase, non é a terceira, non sei que fase é, nunha outra fase que é, pois eso, a de
realmente presentalo por todos os recunchos do país, que a min é o que me interesa, non? A min Eu que fai te iba a preguntar, onde te podemos ver este brao? este verán, moitísimos sitios, estou moi contenta. Hai moitas cosas que ainda non podo dicir, pero estou moi Pero do contenta. que poidas falar así Sí, próximamente. pois mira, hoxe aquí, que eso hai que Eso hai hai que que celebralo. eso hai que celebralo. E o sábado non hai dúas, que se o sábado... Ao sábado na que Sí. dúas. Oh, e sábado também Adoutrinar vai estar em Pontevedra. adoutrinar os menores e as señoras. Fora Os bromas, sabes cal é? murmuradores estes. O público máis chulo son as señoras, sempre, porque as señoras É? entenden o transformismo, xa saben o que é. Entón, o sea, as señoras son unha maravilla. Entre que canto cousas que entenden, de Ana Quiro, e de Leilía, e de coplas de señoras, e de coplas da Jarjamala, e todo isto. O sea, as señoras son maravillosas, o mellor público sempre. Vale, datas. Hoxe aquí, hai que vivir no presente. O venres, Tui con orgullo. Sábado, Orgullo de Pontevedra. Sábado pola tarde, Orgullo de Vigo. Doblete. A fin de semana seguinte estou super contenta xa o podo dicir, estou en San Sadurniño. Ole! Esther, a meiga aí trabalha mais do que tu. É, E viaja mais do que tu, mais trabalha que tu e mais eu do que tu. xuntos, Olha, sí. Ai, Rodrigo, Mesmo. é que hai que ser unha rata. Hai que ser unha, como se chama isto? Hai que ser unha bicha. Así, cha. Entón, Hai é que que atrapar o carto. hai que hai que atrapalo. Non, e sobre todo eso, a min interésame máis actuar en romerías en cousas populares que Madrid. O sea, nun bar que Ya. non ten iluminación, nin Ya. luz, nin teatro, nin Ya. nada. Porque ao final eu creo que o público é moito máis agradecido, ¿no? E onde máis vou estar? Na Coruña o fin de semana seguinte coas miñas compañeras da Apocalíptica. Esqueceime de decir isto. Apocalíptica Drag Show, que Apocalíptica hai unha cousa que se chama Apocalíptica, un podcast, que é un grupo, é un colectivo de artistas drag de Pontevedra, da provincia de Pontevedra. E teñen un podcast, Apocalíptica, un podcast no que se foron sentando diferentes artistas pois da provincia de Pontevedra. E pasei eu, pasaron as compañeras da Manita e sus Maromas, pasou moita xente e máis que vai pasar. Vale, e que máis datas? Xullo... Bueno, en agosto hai cousas que non podo anunciar. Pero bueno, básicamente vou estar en Betanzos, en Ourense, en Monterroso. Si eres lista xa sabes onde. En Verín, creo que tamén. En Verín cando? Eu son de Verín. Xa Onde vas estar? sei. Xa cho direi. Pois espero que sexa en agosto. Que me cuadra cas vacacións. Que se non estou aquí. Ai, ahora quero verte. Bueno. Jope, estou moi contenta. Nun Cantal me vin, estou cagada realmente, pero bueno. No, si é maravilloso todo isto. Nun É Cantal, maravilloso. nun Tens que Cantal. disfrutalo. Que ben. Non son eu desas. Pois, de verdade, o que tens que facer é vivir o maravilla fantasía. o que che está vindo agora e disfrutalo Claro, é que a mí me pasa moito o tema de disociar, eso é unha cousa moi travesti, que eu actúo, entón eu estou nas miñas movidas e logo vexome en vídeos e digo, como o señor este que finxiu o coma. Este non soy yo, este es un viejo, este non soy yo. Eu vexome nos vídeos e digo, en que momento? Bueno, porque non eres tú, é a meiga aí. Exatamente. Claro, e fago cousas que digo, ai, que bonito me quedou, e logo vexo no vídeo e digo... Pois E non imagina, podes ser estás así. a atuar, estás plenamente consciente daquilo que estás a fazer e que tens de fazer, ou estás dentro da fantasia a viver o momento? Medio e medio, porque como o meu espectáculo tamén ten moito tema de interacción, é moito tema de levar a xente, falar ca xente, non é, pois eso, é unha varieté, non é unha cousa de cuarta parede, pois entón, pois bueno, estou un pouco fora e dentro. Ok, eu pergunto porque como ator, o melhor momento, os melhores momentos é quando estou em palco
e não estou, não está lá o Rodrigo, estou a viajar na maionese daquilo que estou a fazer e quando saio pergunto o que é que eu fiz? Correu bem? Não sei, não estava lá eu, Rodrigo. Que E então guai pergunto eso. isso. Sim, A min dime moito, que tal? E eu, non sei, ti dirás. exatamente. Yeah, Ti yeah, dirás. yeah, yeah, yeah. De não ter Bueno, noção eso porque ves estás a que viver hai lá. que medir os aplausos. Se hai aplausos, foi ben, xa está. Total. Que ben, que ben. Cuánto me alegro de que esteas hoxe aquí, porque, de verdade, estou aprendendo moito, era moi Jo, necesario a isto. ver, eu tamén, quero dicir, vai sonar feo, pero quero dicir, inda que sexa no Twitch da TVG, está moi ben, porque considero que falar destas movidas non é falar de privilexio, non é falar de las raras, do diferente, ao final, eu considero que facer un servizo público, informar sobre estas cuestións, non? E que non debe ser feito para a mocidade, sino para toda a ciudadanía, pas señoras que ven o telexornal da TVG, e que estas cosas teñen que salir no telexornal da Sí. TVG, porque Porque, de hai feito, a mocidade estamos, bueno, máis... hai señoras que teñen netos, Sí. sabes? E hai señoras que son lesbianas e non o saben. Bueno, sí que o saben. Pero, quero dicir, ao final, eu considero que o servizo público é eso, non? E é pecar de cosmopaletismo e é pecar de, pois, dunha LGTB-fobia total, pensar que a xente maior non é diversa, non? E pensar Exacto, sí. pensar que no seu arredor non se atopa xente Mima, así. é que esa é unha cousa, quería sacar este tema hoxe. É unha cousa que me toca un montón as narices, porque cando alguén maior, porque adoita ser xente que viviu outros tempos, di, no, é que isto son cousas de agora, porque antes isto non o había, pero vamos a ver, señora, O libro de vamos a Daniela ver, señor, Fernández. O libro de pero Daniela vamos a Fernández. ver. É que Século XIX. desde que existe o mundo, existe... Ópera grecorromana. De que é unha Basta. cousa que... Elisa e Marcela. O casamento en 1161 en Allariz, que puxo Carlos Callón no seu libro. 1061. É que na época dos nosos avós a diversidade existía, pero Había unha cousa que se era chamaba... por a calada. Era... Sí, de feito, no libro de Daniela Fernández, pues, conta perfectamente iso, como había máis liberdade na Segunda República que na cosita que veu despois. Bueno, e falando de despois, hai que dar paso a algo. Sí, Temos sí. que Vamos, mandar vir. vamos, porque xa temos esperando de... Como este reloj me vai atrasado, son e 59 xa, mima. Bueno, temos moitas ganas. Xa vistes que chulas son, que me apropié do podcast, dando paso. Bueno, é que tú xa presentadora meiga aí. É que Pois sí. eu direi, a máxima aspiración de servidora é ser copresentadora do lugar. Ai, bueno, por favor, pois vamos a ver, paramos o directo, de verdade, o sea, estou falando en serio, facemos un chamamento dende aquí para toda a TVG, en especial para Luar, de que, por favor, pasamos Porque o contacto da Luar, Mega aí. eu defendo moito o Luar porque é un formato de variedades. O sea, é un formato de variedades, unha travesti en caixa de maravilla. De Bueno, feito, xa foron varias. sinceramente, si o presentaras tú, a cuánta xente iluminarías? Porque o Mesmo. público de Luar é tamén un pouco... Eu creo que a seguinte persoa podemos falar un pouco do tema, porque hai un tema que me interesa moito que é a visibilidade nos medios e en concreto na TVG, que é na que estamos. Pois A imos contar xa... cos dedos da man a ver canta xente hai. Pois imos xa con Neumático, que estaba no chat, que estamos moi contentos de que estea así con nosco. Hola! Hola! Rodrigo, Que chulada bueno. poder estar aquí, obrigade polo convite. Ai, grazas a ti por vir. Bueno, pa quen, supoño que Rodrigo non saberás moito, o chat seguramente xa coñeza, crea contido en redes, fai vídeos en YouTube, pois comezaches facendo sobre literatura galega, pero agora tocas diversos temas sobre, bueno... E temas diversos. Sobre estes temas diversos que estamos falando, sobre literatura, e a verdade é que tamén aprendemos moito contigo, né? Que tal? A ver, estabas xa con ganas de comentar cousas que estábamos falando, verdad? Sí, a verdade é que sí, sobre todo cando falastes de referencias e de buscar referencias e de onde informarse, que eu teño así como varios libros que os podo dicir que teño por Pois a aquí ver, aparte, veña. colección, porque
A min gustaba moito como iso de coñecer o colectivo LGBT, sobre todo centrado na Galiza, porque é o que dicía Meiga aí, que eu xa sabes que te admiro moito, que tamén é referente, pero a min que moitas veces Ai. temos como esa idea de orgullo de Estados Unidos ou de outras partes, mas na Galiza tamén se están a facer moitas cousas. Se falaba concretamente do libro, que era a defunción dos sexos, de Están Daniela aí. Fernández, que tedes que lelo sí ou sí, porque fai pois unha recompilación da nosa historia moi interesante. Xa vedes que eu o teño, bueno, non se ve moito, pero teño ata arriba depósits, mas tamén temos outros libros, precisamente por recomendar así algunha bibliografía Ai, para quen se quere informar un pouco, que son Noses inadaptades, que é un aí saio eu. volume, sí, recompilatorio así de ensaio de diversos ámbitos, hai desde ensaio arredor de teatro, arte, ata ensaio histórico, ensaio de literatura, un pouco variado, tamén aparecen colectivos da Galiza, e agora, hai pouco, acabase de editar este volume que é Memoria Diversa, que é un libro de entrevistas de xente que foi importante para a historia do colectivo pois na Galiza e así, está feito por Eva Mejuto e a verdade é Mejuto. que paréceme, Bikinis para Eva Mejuto, debémoslle sí, tanto los mariquitas. sí, así como 3 recomendacións para xente que pedía recomendacións de onde ler sobre a nosa historia na Galiza e do colectivo que me parecen moi importantes. Olha, obrigado por esta partilha, porque lá está, às vezes é complicado para quem não está por dentro e não conhece e se quer informar e conhecer, porque o grande problema da humanidade é que nós metemos sempre de parte aquilo que não conhecemos, temos medo, criticamos porque não conhecemos e, de facto todo este tema, se for ensinado, se for conhecido, a maneira de vivermos com isto, vai quebrar muitas barreiras, muitos estigmas, muita maneira, se calhar até dos mais velhos, de olharem e pensarem o que é uma drag, se funciona, não faz sentido, porque não sabem, não conhecem, não percebem. E a informação, de facto, faz-nos chegar mais longe e conviver e perceber o próximo. Portanto, A ver. No, eu quería dicer que moitas veces temos esta idea como que vai en dous sentidos, de que a xente vella tamén moitas veces asociamos tanto xente vella como espazos rurais, son espazos máis fechados e xente máis fechada de cara a estas ideas pois do colectivo LGBTIQA e todas estas reivindicacións, mas a nivel xeral, Daniela Fernández fala un pouco no seu libro, os espazos rurais moitas veces foron espazos de apertura e espazos onde sí que se podía vivir máis libremente do que pensamos e Porque tamén, cada individuo era máis necesario para o funcionamento da comunidade, non era un número. claro, e tamén a nivel idade eu podo exemplificalo co meu caso concreto, que eu son unha persoa trans, eu cando saín do armario coa miña familia, houbo xente que era máis nova que lle custou entendelo e a que o entendeu ao primeiro foi a miña avoa, que desde o primeiro momento me dixo: "Chámaste Né? Queres que te trate así? Pois xa está". Que ben. O outro día tamén me dixo que fora a cambiar o testamento porque se decatara de que aínda non poñía o meu nome real, que é Né. Por E favor. eu era algo que nin pensara. É como a persoa, unha das persoas que máis me aceptou da miña familia é a miña Ai, avoa. por favor, un Entón, beixiño pa ela, por favor, que cousa máis linda. Que eu, eu, que uau. eu creo que o que consideramos por denominar xente maior ten un pouco este efecto azúcar moreno, solo se vive unha vez e xa se deron conta diso, entón saben o que Yeah. eu creo que isto vende que saben o que é importante e o que non. E xa está. E quería dicir, bueno, xa que teño micro a palabra, sí. O que decía Rodrigo de que nenos nos favoreceu agora unhas fantásticas referencias, non? Pero eu quería facer un inciso no que dixeches ti, Rodrigo, que é unha cousa que eu levo no meu monólogo, no meu espectáculo, pero tamén é unha cousa que eu considero como persona, que é unha canción de Leilia que é escoitar a voz das amigas. É dicir, eu creo que escoitarnos como persoas, porque estes formatos ao final, pois, bueno, son divulgativos, as entrevistas tamén, pero a moita xente o que lle costa entender é o porqué. É dicir, como ti eres trans, non? Que se sinte de determinada maneira. E iso son cuestións íntimas que son pertencen moitas veces a nosa intimidade, a nosa esfera privada, e que as nosas amigas sí que nos poden explicar, non? Entón, eu,
pois o que convido a xente é que se faga amiga de persoas queer e que teña un círculo de amizades que rompa os seus estereotipos, porque preguntándoolles a estas persoas é como van a aprender. Eu aprendín moitísimo máis, pois eso, escoitando realidades de outras persoas e dicindo, Mm. non teño, porque moitas veces igual ne pode máis falar desto, non, ca realidade trans, non? Em, É porque non tes que entendelo. É dicir, hai cuestións que en plan deixa a xente vivir tranquila, non tes porque ti non entendas non quere dicir que eu exista, non. Porque tamén nas movidas institucionais, eu que tamén estou cos rollos estes dos concellos, non sei cuánto, non sei que, o amor, todas estas movidas, é que realmente os problemas que temos son de existencia diaria. É as pequenas cousiñas que nos fan a vida máis difícil con respecto a unha persona cis hetero, por exemplo, non? Pois eso, falta de representación, cousas do día a día, e eu creo que esos pequeños detalliños son o que eu chamo os activismos cotidianos, que son os que a min me gustan, os pequenos Xa. actos. Eu teño unha pregunta tanto pa Né como pa ti. Claro, sodes persoas moi presentes nas redes, supoño, quero pensar que moita xente vos escribe por privado pa pedir consello ou que ven en vós como ata unha pequena amizade e ven que poden comentar con vós temas porque quizáis esa persoa non ten quen a escoite. Quero pensar que sodes un pouco esa persoa que está aí. A min Por vosos preguntáronme seguidores. A min preguntáronme outro día nun tuit que puxen cos carteles dos meus eventos cuánto cobraba por unha felación. Bueno, repito, o sea, corrixo, Non vamos felastón. a repetir esa palabra porque nos Me pecha fixo o chiringo, moitísima vale? gracia, me fixo moitísima gracia porque estaba É en aquilo que eu acho reintegrado. que é. É o que é. Estaba en reintegrado sí. e foi como en plan, o sea, parece unha cousa tan autoparódica que dixen, isto ten que ser broma. O sea, parece un soño, non me parece unha agresión, parece un regalo. Porque digo, Vale, pero eu non preguntaba por eso, pero eu xa sabedes que son un pouco cucú. Entón, eu fixen xa o cucú, a brincadeiriña, e agora que Né fale de cousas serias. Eu a verdade é que teño bastante sorte con iso, porque eu aparte de facer contido no YouTube, de intentar reivindicar pois a nivel redes e visibilizar todas estas realidades desde un punto de vista pedagóxico, porque eu cando descubrín que era unha persoa trans foi porque puiden acceder a xente a través de internet que explicaba que significaba isto, porque a min nas escolas nunca me deron unha charla, nunca pois me explicaron que significaba isto, eu se cadra, se tivese esas ferramentas, podía terme identificado antes, ter comprendido o que me pasaba, saber que non era algo mau. Eu a través desa experiencia de non entenderme e intentar buscar referentes, foi a través un pouco do que construín esa idea de querer pois comunicarlle ao resto que significa todo isto. E tamén quero comentar aquí sobre o que dicía Megai, que está ben ter amizades LGBT, ter amizades trans, pero tamén hai que marcar ou subliñar de algún xeito esta idea de que as persoas LGBT non estamos aí tampouco para ser enciclopedias andantes. Quero dicer que a min, por exemplo, non me molesta que ninguén me pregunte porque eu publicamente xa fago iso, aparte de facelo polo YouTube, tamén vou a moitos institutos, e precisamente disto era do que quería falar agora, mas hai moita xente que non está aí para responder as túas preguntas porque por ser diferente do que a xente espera non tes que ser unha enciclopedia que lo explique o resto todo. E que eu fago bastante de enciclopedia porque me gusta, pero... Eu preguntaba Tu porque Sí, sodes é que- persoas sí, públicas ese que é o nas tema. redes Claro. A nos gustanos moito, somos moi xente moi comunicativa, ¿no? Pero realmente o que eu me refería de falar cas amigas é eso, cas amigas, o sea, amigas, Claro, no. non No en parar plan, alguén pola calle en plan, ai, mira. Né, tu Xa. vais aos institutos, Sí. mas explica-me, são os institutos que te convidam, são os alunos, és tu que tens como é que funciona isso? Porque isso é muito quero... interessante, porque lá está, porque quando somos jovens e ainda não temos uma vida adulta em que nós é que decidimos aquilo que queremos, muitas vezes sentimos que não podemos, como, usando a expressão que tu usaste, sair do armário porque vamos ser criticados pela família, pelos amigos, pelos professores. Como é que funciona isto que tu fazes nos institutos? Pois eu precisamente quería vos falar disto porque ven a relación co que dixo a Esther de
se me fala xente para preguntarme cousas e para falar disto, é que eu vou aos institutos principalmente a través de Identidade, que é este libro, que así tamén fago a promo, que eu escrevín esta pequena obra de teatro que é moi curtiña, cando tiña 14 anos, cando eu saín do armario. Wow. Un pouco por botar por fora e por facer como esa obra de teatro que me gustaría a min ter lido para entender o que acontecía e para entender os procesos e as realidades. A miña experiencia é que vou aos institutos a falar co alumnado un pouco de tú a tú, porque eu son unha persoa que ten 19 anos, aínda acabo de saír hai nada do instituto, entón é moito máis fácil moitas veces conectar con esa xente que está pois máis ou menos nunha mesma situación vital que eu. Entón, eu o que fago é falarlles un pouco, explicarlles que significan conceptos como, bueno, o que falo no meu canal moitas veces, de que significa ser unha persoa trans, que significan diferentes orientacións, darlle un pouco etiquetas ou ferramentas para que saiban que iso que lles acontece pois tamén ten un sentido, tamén está ben. Existe. Precisamente o que me gusta a min moito é non facer a típica charla de poñer un PowerPoint, dicirlles unha lección e que teñan que facer un exame, senón eu deixo moito tempo para conversa e para que me fagan preguntas directamente. De feito, fago unha dinámica moitas veces que sai moi ben, que é pasarlles papéis pequenos en branco para que me escriban preguntas en anónimo, porque moitas veces hai Sim, cousas que non sim, se sim. atreven a contar en alto. E a verdade é que para min iso é super gratificante porque non sabedes a de xente que está nos institutos que quere aprender e non sabe de onde aprender ou non ten referentes. A min, por exemplo, é unha das cousas que reivindico sempre é que eu, dentro do que é o paraugas trans, son unha persoa de xénero non binario, é dicir, non me identifico completamente co que é ser un home ou co que é ser unha muller, por iso prefiro que me traten co pronome neutro, que en galego é elu, e coas terminacións neutras. Sí que é certo que a min, por exemplo, non me molesta se me tratades en masculino, pero, bueno, eu reivindico iso do pronome neutro, e moita xente, ao acabar as charlas, venme a falar de que, de súpeto sintense validadas porque ven que a súa realidade tamén ten cabida nas aulas, tamén ten cabida dentro do ensino e tamén é algo que ao final non é algo que simplemente está nas televisóns, nas ficcións, senón que é algo do día a día e para min esa é como a parte máis linda. De feito, a min sempre me gusta ao final deixarlles o meu contacto e tamén falarlles de algunhas asociacións por se precisan axuda e para min iso é como o fundamental do que podo facer. Que Sim, há bocado ben. estavam a pôr aqui, o Hector Anho estava a pôr acho que foi ele que pôs um número de telefone para vítimas. Este é o número na Galiza, para o qual se pode ligar, ou é um número internacional? Não, será na No, Galiza. sí. O sea, Ok. a nivel es España. España, España. Ok. E vocês sentes, Né, tu quando aos 14 anos, quando tu percebeste aos 14 anos o que é que eras ou não? O que és? Que és um ser, que sentes-te não binário. Ou seja, como é que foi para ti? Porque 14 anos é uma idade bastante jovem. Como é que foi com a família, com os amigos? Conta-nos isso, porque deve ser muito, não sei, eu tenho várias sobrinhas e percebo que às vezes possa ser complicado pôr cá para fora com o receio do preconceito, do ser julgado, e as pessoas às vezes acabam por viver uma vida inteira em autonegação por medo daquilo que se passa. Tu, como é que foi para ti todo o processo como é que foi para ti? Pois eu, para como contextualizar un pouco, vou explicar que eu cando nacín atribuíron o meu xénero muller, é dicir, a persoa que asistiu ao parto, por como era o meu corpo, dixo que eu era unha muller. Que Certo. acontece? Que cando fun medrando, decateime de que había cousas que non encaixaban. E non digo tanto cousas que non encaixaban como podemos pensar nun primeiro momento de, facía cousas máis masculinas, como xogar ao fútbol ou non gostaba do rosa. Eu era unha persoa que encantáballe pintar as uñas, encantáballe xogar con bonecas, tiña amigas, case todo eran mulleres. Non é iso o ser trans, senón que vai máis aló dos roles de xénero. Eu sempre explico como é coa man coa que escribimos. É dicir, aquí toda a xente supoño que saberedes escribides coa man dereita ou coa man esquerda.
pero tampouco sabedes explicar por que escribides con man dereita ou con man esquerda. Simplemente vos sentides máis cómodes así e tampouco tedes por que argumentalo. Entón, a xente tampouco sabemos moitas veces explicar por que nos sentimos ou somos homes ou mulleres ou de xénero non binario, senón que é como nos sentimos máis cómodes e vamos encontrando palabras para explicalo. Eu non sabía o que me acontecía, sabía que non gostaba do nome que tiña antes, sabía que se cadra non gostaba que me tratasen en feminino ou algúns detalles así. Que acontece? Que até que eu tiña máis ou menos 12, 11 anos, non entrei en contacto con xente da comunidade LGBT ou xente abertamente da comunidade LGBT, porque seguramente que entrara en contacto con xente da comunidade LGBTIQA, mas non estaban fora do armario ou non o sabían. E eu cando comecei a entrar en contacto con xente que nun principio non eran xente trans, senón mulleres lésbicas, tamén mulleres bisexuais que o dicían abertamente, eu de súpeto, pois comecei a intentar informarme para entender esa realidade coa que eu non estivera tanto en contacto. Entón, cando tiña máis ou menos 13 anos, fun cando a través de internet fun coñecendo referentes de persoas trans que falaban dos seus procesos, do que significaba ser trans. Entón, eu nun primeiro momento identifiqueime coa etiqueta de home trans, porque eu sabía que non era unha muller, que non gostaba de que me tratasen en feminino, que quería que me chamasen con outro nome, pero era a única outra posibilidade que coñecía. É dicir, ser un home trans, querer que me tratasen en masculino, todo o que entendemos por ser un home trans. Pouco a pouco, cando fun medrando, funme decatando de que non, que encaixaba máis coa etiqueta de xénero non binario ou a etiqueta de xénero non binario me servía para vivir máis comodamente, máis libremente, para explicar o que pois eu sentía, eu vivía, e que o pronome neutro era co que me sentía máis cómode. Eu tamén reivindico aquí que non é que eu me equivocase cando dicía que era un home trans, simplemente tiña ferramentas diferentes e parte do proceso, ir entendendo a túa identidade, ir Estabas mudando. no camiño. Claro. E a nivel, o que preguntabas de aceptamento social, eu a verdade é que vivo nunha vila que está bastante afectada pola presenza de unha escola militar, escola naval militar, moitas escolas religiosas, é un ámbito un pouco conservador. Entón, sí que neses primeiros anos en que eu saín do armario, que pois tiña 14 anos, foi un momento difícil, porque entre a miña escola, que en ningún momento aceptou isto, forzaban chamarme cun nome co que eu non me identificaba. De feito, eu teño a historia de que cando foi a graduazón eu non subín a recoller o diploma co meu nome, porque non era o meu nome, non era o nome co que eu me identificaba, e de súpeto as cualificazóns que me deron baixaron con respecto ao que me dixeran que ían ser. Entón, foi un momento moi difícil. Tamén había moita xente que se cadra non era que odiase directamente o colectivo LGBTIQA, que isto tamén é algo que temos que visibilizar. Non todas as veces que hai problema é porque hai odio, senón que hai moita xente que é simplemente porque nunca tivo recursos para aprender sobre isto. Sí, sí, Nunca sí. nunca lle ensinaron que significaban estas realidades, entón o primeiro que fan é fecharse como método de Claro. defensa. Por Sí, iso claro. é tan necesario que se claro. visibilice que significa ser trans, que significa ser de xénero non binario, por iso é tan necesario o orgullo. Eu, por exemplo, na miña familia, tiven moitos casos de persoas que nun primeiro momento se fecharon e lles custou moito pois tratarme nun primeiro momento masculino ou tratarme co nome co que eu me sentía identificado, mas que a día de hoxe son as primeiras persoas que me apoian, que están en todos os lados comigo, porque ao final tamén temos que intentar pasar por eses procesos de deconstrución, de ir aprendendo e ir achegándonos a esas realidades que nos poden parecer raras, mas que é como unha persoa vive e ao final non che fai tanto dano intentar entender a unha persoa ou, por exemplo, empregar o pronome neutro, que é simplemente mudar unha letra ao final, por mudar unha letra podes facer unha persoa feliz. Claro. Pois, Pois, Pero É que sí, é moi sí difícil. que é verdade que moitas veces se nos un pouco pois por isto que decía Né, non, de dar explicacións, se nos exixe justificar as nosas existencias, e isto é un movidote, porque eso o que nos leva como porque xusto Né acaba de relatar perfectamente, porque é unha persona que con unha mente brillante, entón fixo perfectamente, relatou pois o seu proceso de autodescubrimento, todas estas movidas e tal.
E esta é a movida, non? Que eu ás veces sinto que este sobreesforzo que temos que facer, porque moitas veces é unha obligación facela, facémola polos demais. Non Claro. realmente por nós, senón realmente para satisfacer as preguntas dos demais de por que eres rara, por que eres raro, ¿no? Entón ti estás aí, en plan, ti sabes que eres rara. Entón ti dis, bueno, vale, sí, por qué? Vale, por qué, ¿no? Taca, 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 taca. Entón, eso como un sobreesforzo e nós que sí que temos un pouco un máster, un pouco en esta movida, sí que temos un máster en ser Máster de la diversos, vida. un máster de la vida, de ser diversas, sí. Xusto é o rollo en plan de que as persoas LGBT non teñen que ter un máster para non deberían ter que ter un máster para xustificar a súa existencia, igual que Manolo el del bar ou Manolita que vai ao Corte Inglés non ten que xustificar por que vai ao Corte Inglés, non? Eso é o que moitas veces eu digo, eso é normal. Outro, o noso é o diferente. E eu xusto quero romper esta movida, non? Que colocarnos a nos como diferentes dunha norma Sí. que é o normal, pois eso en sí é un acto de facernos subalternos, de poñernos nunha segunda clase, non? E eso que nos obliguen a explicarnos, bla, bla, bli, bli. E eu tuve moitos conflitos con isto, non? Porque agora estaba falando a persona, evidentemente, non creo que xa se nota. Sí. Porque, claro, o igual que Né, pois, en definirse atopou esta tranquilidade, eu atopei máis tranquilidade en levar as tetas ao aire. Quero dicir, en vivir sin dar explicacións, pero sobre todo a min. E ás veces é moi complicado, porque sí que se che exixe desde fora que te identifiques con I, que te identifiques con A, entón, eu políticamente sí que me significo, pues, como marica ou como travesti ou como queirades, pero porque por ocupar un sitio na sociedade, por facerme parte dunhas reivindicacións, non? Por visibilizar o que din que aínda que a nosa vida non está normalizada, que temos que facer esforzos na vida diaria, legislativos, vitais, non sei cuánto, non sei que, que temos moita incidencia de asuntos mentais xusto por iso, porque non se nos deixa tranquilas. O sea, é o rollo de en plan, deixa a xente tranquila, non lle preguntes cousas que non queren responder. E non sei que conclusión super chula iba a facer, pero bueno, xa está. Mas eu se calhar Eu- consigo. Hasta aqui. Eu se calhar vou pegar naquilo que estás a dizer e vou adicionar. Por exemplo, para uma pessoa como eu, que conheço muito pouco de todo o mundo LGBT, quando gosto de falar e gosto de conhecer, porque quanto mais falo e mais conheço, menos diferente, entre aspas, não estou a dizer que seja Exacto. diferente, Sí, no, pero estas mas palabras hai que menos diferente, utilizalas. O sea, eu non creo nos fica. eufemismos. Somos Imagina, diferentes eu porque ainda se não nos trata tinha. diferente. Eu ainda não tinha percebido o conceito de uma drag queen, porque lá está, todas as vezes que conheci uma drag queen antes de conhecer a Mega I, nunca tive, nunca perguntei por medo de alguém levar a mal de eu perguntar. E portanto não sabia, não conhecia também. Ok, podia ter lido livros, podia ter investigado mais, podia, mas se calhar o facto de se perguntar acaba por normalizar. Imagina, todos os institutos em que o Né vai falar e estar lá com todos esses nenos, para todos eles, se calhar, vai ser muito mais fácil sair do armário, ou para quem nunca vai sair do armário porque é heterossexual, ou só lésbico, ou só gay, ou o que é que seja, do que é que seja, vai ser normal. Vai conhecer, né? Vai perceber todo o processo e vai ser normal. E portanto, às vezes é para vocês, se calhar, que são a ponta da lança nesta sociedade de hoje em dia, porque antigamente, porque também estávamos a falar disso, antigamente, nos tempos dos romanos e dos gregos, não havia nada destes problemas, cada um era como era e toda a gente era aceite, não havia, e nós Claro, vemos porque isso na realmente se história. falaba porque nesas épocas falábase de prácticas, non da cuestión de identidade, non de como esas prácticas
nos convirten quero dicir, as identidades, non? Por eso me refería eu antes que sí que me posiciono con etiquetas políticamente, pero por un uso social, non porque a min como persona me fagan falta. Claro. E por eso che dicía que eu entendo que isto como contou Né e o que dis ti é moi necesario, pero tamén visibilizar que a indefensión, o sea, a indefensión non, a indefinición, é dicir, parar de exixirte a ti mismo explicarte cousas que un pouco o que fixen eu como persona e tamén como artista, para mí me parece moi revolucionario porque é impugnar o propio sistema, é impugnar e decir que me da igual, que non me importa, que me deixes tranquila, que non me dá a gana de ter que estar gastando tempo, enerxía mental, leer libros, non sei cuándo, non sei que, para justificar a miña vida. No, e entón hai veces que creo que temos que plantarnos. Xa. Pero bueno, quero dicir, isto é un pouco o meu percorrido, non? Que eu tamén pues, tive en esas etapas de tú, e evidentemente cada persoa necesita os seus procesos, os seus referentes e evidentemente non só defendo, sino replico tamén o labor de Né. Pero claro, que unha cousa é iso, como políticamente posicionarte na sociedade e outra cousa é a nivel persoal. Non sei se se entendeu un pouco a movida. Sí, eu sobre todo isto que simplemente quero concluir que sobre isto estaba reflexionando eu cando me estaba maquillando, xa sobre o de sair do armario, que eu espero, bueno, tamén me uno un pouco que dicía o Rodrigo que moitas veces pecamos, bueno, a xente cis hetero peca de preguntar, pero porque non por mal, sino porque non coñecemos a realidade. Súmome a que estou aprendendo un montón neste directo porque non tiña nin idea da metade das cousas. Pero quero pensar que en algún momento ni siquiera vamos ter que falar de sair do armario porque eu nunca tuve que, o sea, eu son unha muller hetero que nunca tuvo que dar explicacións sobre por qué. Eres unha muller chulísima. Entón, xa está, o sea, non tuve que sair do armario, eu non tuve que dicir, mamá, papá, gustan os homes. Entón, espero claro, que pero momento... o tema da saída do armario é un movidote, porque moita xente non entende que non é unha. Son todos os días da tua vida. O sea, cada sitio, cada cousa nova que faz. E o que non entende moita hai xente que pois eso falaba eu dos pequenos actos de visibilidade, dos pequenos actos de orgullo, é dicir o meu mozo, en vez de dicir a miña parella. A miña parella. Ou simplemente están os teus compañeros de traballo falando de que foron a non sei onde casou a señora e ti, pois eu fun con mi señor. Quero dicir, por exemplo, non? Ou que fai, ou simplemente Né, pois co seu pronome que é como, oye, ojo, así. De outra maneira, non. Mirade unha cousiña, eu por min quedábamos horas e horas falando, pero vou vos pedir unha cousa, é que temos máis convidados hoxe que non teñen que ver con este tema, levanme bastante tempo botando bronca o señor CRTVG, entón, é que isto dá moito de sí, entón vou vos pedir se podemos continuar con isto noutro programa, porque quero seguir falando disto. Por favor. Podemos? Ai, o señor CRTVG, desde aquí, homofobia, estás denunciada. Sabes o que pasa? Que naide de nós nun programa no que veñen Meiga e a drag bandeireteira e Neumático e que non metas máis cousas. Sobre todo no que ven a drag bandeireteira, porque xa vistes que... É que non sabíamos como era a drag bandeireteira, que nos iba a dar tanto de sí. Con a verdade é que... É que sabedes que pasa, e non pretendo justificarme e xa pecho e xa calo e quedo así ben caladiña e ben tal. Hai unha frase que eu entendín moito das miñas movidas que era a de Mar Giró. Mar Giró dicía nun monólogo que as pobres, as maricas, as pobres, as maricas, as non sei cuánto, as disidentes, as negras, tiñan a necesidade de falar, falaban moito, está demostrado que as mulleres falan moito máis cos homes porque non se lles escoita. Entón, un rico, para que se lle escoite, ten que facer... Entón, xa lle ven o camareiro e xa lle pon o gin tonic e fai mozo, e xa lle poñen. Pero nós, as pobres, as ricas, o sea, as pobres, as maricas, as lésbicas, temos que estar todo o día porque para un día que a TVG nos deixa, pois é como
Xa, que sí, dá razón. Así que nada, pido Eu como quero que disculpas. teades... No, desculpas eu porque... máis que nada, teño que cortar porque, claro, quedei cos outros convidados e está feo dicir, mira, que xa non... Hoxe xa non. Entón, pois, Pois que o que entren. podemos facer é convidarvos a outro programa, por favor, e seguir falando, porque, bueno, contigo, Meiga, aí levamos un montón de tempo, pero xa atrasamos a entrada de Né e dame, de verdade, moitísima rabia, porque quería tratar outros temas, de aí de cousas que vin nas redes de Né esta semana, pero xa non me... É que son unha sinvergüenza. Isto é así. No, pero mira, así é unha excusa para que volvades, porque creo Sí, porque que é eu moi quería necesario. xogar con vos con xogo que se chama Saber e Cantar, que é unha das miñas dinámicas, así que eso xa queda para outro día. Vale, xa era sorpresa, vale. Mas sim, mas tem, Pois tem, tem queda mesmo que voltar. para... Eu tenho muita pergunta ainda também. Sí, por favor. Mesmo. Bueno, pois E acho que é um pido tema muito desculpas. interessante e como estava a dizer a Meiga aí, o serviço público também é informar, conhecer e mostrar. E portanto acho que sim, acho que temos mesmo de ter um programa com eles para falarmos sobre temas que eu não conheço, quero muito saber Non. mesmo, e acho que não sou o único, acho que há muita gente É que não máis, só é quer como unha precisa de semana que ouvir. xa non sexa a semana do orgullo, porque o orgullo é todo o ano, tamén hai que reivindicar. Total. Entón, É que agora estades a tope, tedes que atender tamén as vosas cousas, pero podemos Uf. falar desto en cualquier época do ano. É que pouco se fala e ao final non falamos dos referentes que hai na TVG, ao final non se falou deso, pero ese tema está Pois que todos guardámolo sabemos, pero ninguén o di. Eu só quería, antes de fechar, se me deixades, dicir así unha cousiña, que como dis precisamente isto de que estamos no orgullo, eu quería precisamente reivindicar que nós hoxe estamos aquí, pero que detrás de nós hai moita xente facendo moitas cousas e que se podedes que vaiades aos orgullos, que vexades as asociacións que hai nos vosos lugares, porque ao final para informarvos podedes preguntar a xente, pero é que nos vosos propios contextos hai xente facendo cousas. Eu non, se cadra non estou no voso contexto, mas teño un canal de YouTube onde teño unha playlist que explico que significa o xénero, o que penso que significa o xénero, que é ser trans, como sabes se és trans, como reaccionar cando alguén sae do armario contigo. E con iso quero só facer dúas pequenas recomendacións, que agora en Pontevedra estamos Avante LGBT, unha asociación que antes en Pontevedra case non había movimento, estamos intentando reactivar. Fixemos un programa de orgullo, este sábado vai estar Meiga aí connosco, temos un monte de actividades, tamén mañá temos unha palestra alrededor da realidade trans, entón, a través das redes de Avante LGBT Pontevedra podedes ver todo o que estamos argallando aí, e tamén que falamos moito de referentes na Galiza, e moitas veces non fai falta buscalos en persoas que non coñecemos tanto na historia, senón que o propio Eduardo Blanco Amor era do colectivo LGBTIQA, e precisamente agora, se buscades no YouTube Eduardita, Piratas sen Parche... deso era o que quería falar, pero xa non nos deu tempo. Podedes escuitar unha canción que é maravillosa, que acaba de sacar Eric do Pazo con videoclip de Enzo e de máis xente, que reivindica precisamente a figura de Blanco Amor como referente do colectivo LGBTIQA. Está moi e chula que a van canción. sair máis Témola. cousas. Día se lle arrimaba e bisbaba Eduardita. Pero un día Branco Amor estopou e dende entón si que nunca máis calou. Berraba envexosos vos, envexosos. Pois aí está, ímolo parar xa polo tema do copyright, simplemente para que a xente vai a buscar e poida escoitar enteiro. Bueno, agora sí, disculpademe de verdade, pero teñovos que despedir aquí, de verdade que, por favor, vide outro programa, porque necesitamos 2 horas enteiras para falar. Eu cando me chamedes, encantade. Pois un genial, placer. pois mil grazas, mil grazas, Meiga, aí moito ánimo con todos os eventos que tedes estes días, que vaya moi ben, que inspiredes a moita xente, que sodes referentes, nada, peixiños. Vou a dar a Obrigado despedida, mesmo, muito obrigado. vou a dar a derradeira, acabou a fantasía, marcha a pandeireteira. Ai! Non podía marchar sin unha copla. Moi ben, Gracias, tiña que Né. ser a... Gracias a vos. Gracias a Muito TVG. obrigado inteira. mesmo. Obrigada. Beixiños.
Chao, Obrigado. chao. Beijinho, até já. Ai, que pena, jopetas, pero é que tamén me dá moita pena ter a outra xente esperando, entón pois non pasa nada, traémolos outro día e xa está. E agora está xa a veña non Olá! Hola, o boa noso noite. próximo convidado. Boa noite. Boa Acabou- noite, boas noites, que tal? Moi ben. A ver, acabou Oh, a tem um... par- Peraí. Stop! Está aí um galo de Barcelos igual ao do Mano. Oh, Não é igual ao do Mano. o que pasou? sí. Sí. É, não é? Acho O que Mano ah, tem o igual. acho É que que sa- sí. É que sabes o que pasa? Aquí acabou a parte información sobre a Semana do Orgullo e agora comeza unha temática relacionada con Eurovisión. Por eso está aí o galo do Manu. Porque sabes que o Manu é o noso expertísimo en Eurovisión Super e hai experto. algo, inda que xa pasou Eurovisión, hai algo de Eurovisión sempre hai noticias. En esta casa respiras Eurovisión sempre. Sí. A ver, entón, contanos, quen és e que nos ves a explicar hoxe aquí sobre Eurovisión? Bueno, eu veño aquí a explicarvos Aila Lelo, que é Aila Lelo, que é esta non sei, esta canción que traballamos dende febreiro ata agora e que estamos vendo que estamos acadando un éxito que non o críamos, que quedamos pampos do que está sendo. Nós fixemos unha canción. Vos Despois quen de- sodes vos? Somos A ver. a equipa PAM, Proxecto Ana María Prieto. Vale, Quen hai que foi dicilo todo a- para que a xente saiba o contexto. Sí. Ana María Prieto foi a primeira galega, non? E nós facemos esta homenaxe a esta científica, a unha das tantas mulleres invisibilizadas, non, na historia de Galicia, e fixemos unha canción dende febreiro ata agora, despois de, bueno, pois de ver que as tanxugueiras non acadaron esa maravillosa, esa merecidísima praza para Eurovisión, quedamos moi tristes, somos unha equipa, bueno, eu traballo en Cecubo, que é unha axencia de creativa, e decidimos facer unha canción para a Eurovisión da intelixencia artificial. Entón, Porque iso existe, porque resulta Exacto. que eu enteréme fai moi pouco que iso existía. Entón, a ver, aí está, non? Costureira en primavera, botar a la sementeira. Costureira en primavera, botar a la sementeira. La nana se enterará do asialo. Vale, ata aí. Un cachiño só. Entón, contanos. mira, aquí esta é Aila Lelo. Aila Lelo é a suma da tradición e a innovación galegas feita nunha canción adicada ás mulleres, que foron as que construíron Galicia, non? E que mantiveron a tradición, a lingua e a cultura ata o día de hoxe, non? Entón, ben, existe esta Eurovisión da inteligencia artificial, das cancións escritas por inteligencia artificial, que naceu no 2020, en a que poden participar equipas de todo o mundo, non? Entón, ben, pois, despois de que Tanxugueiras non acadara na praza para Eurovisión, bueno, decidín como eurofan confeso, como Manu, de argallar unha equipa de programadores, de enxeñeiros, de músicos, de artistas aquí do país, e fixemos esta canción, no, para esta Eurovisión que se celebra o vindeiro 6 de xullo. Mas Entón, espera aí, isso é criado tudo por computadores, é tudo criado por algoritmos, acho eu, não é? Por inteligência artificial, será Isso é tudo muito feito forte, através é? de... Portanto, mas as vozes também, e as imagens que estamos a ver... Exactamente, sim. Não. Sim. Não. É que a moita xente pétalle a cabeza cando pensa, ostras, todo isto é realmente inteligencia artificial? Sí. O sea, nós fixemos dende o proceso da composición da letra ata o videoclip, existe a inteligencia artificial, non? Realmente o que fixemos foi un traballo de como se fose un diálogo
entre os individuos, no? E a máquina, neste caso, cando falamos de máquina, falamos de algoritmos, como dicía Rodrigo, falamos de código, falamos de sistemas, de modelos, e ferramentas, no? De inteligencia artificial. Entón, bueno, pois para, por exemplo, para poder compoñer a letra, o que fixemos foi partir do arquivo digital Volaivai, que é, digamos, como un cancioneiro de cancións populares de Galicia. Entón, o que fixemos foi extraer 400 estrofas deste cancioneiro digital, procesámolas dentro da máquina, fixemos que a máquina aprendese a falar galego e a compoñer copla. Sí. Para que logo haxa xente que diga que é complicado aprender galego. Ata un Olha, ordenador mas aprende espera aí, galego. a música no fim, a música devia acabar com digo-te eu. Que era para ser verdadeiramente galego e para mostrar como é que se aprende. Mas espera aí, mas calma, eu estou muito história confuso. isto, é? Portanto, vocês pegaram em músicas desse ordenador de músicas em galego. 400 músicas, meteram dentro do processador, né? Dentro desta cabeça mecânica, deste código. Este computador aprendeu a falar galego e aprendeu mais ou menos como é que funciona a música galega. Exatamente. Certo? Sí. E depois vocês disseram, agora queremos uma música. E o computador Exato. fez. Sí. Que De forte. feito, sí. É que é unha cousa tola, é assim em português? Tola. Tola, Sim. ok. Mesmo assim, non? O que fixemos foi, para a composição da letra, fixemos este proceso, mas depois também a partir de diferentes versões da canção A Costureira, que ten múltiples versións aquí na Galiza, fixemos, digamos, como a liña melódica, non? As armonías. Tiñamos que darlle unha sonoridade, non? A letra. Entón, a partir de aí, o que fixemos foi procesar de novo unha escolma de versións desta cantiga A Costureira, metimoslas dentro do ordenador e o ordenador foi capaz de reinterpretar estas versións e facer unha nova liña melódica, unha nova armonía, non? E, ademais diso, había tamén que, digamos, que o proceso non acababa aquí, non? Tiñamos un arquivo MIDI, digamos que era un arquivo, un esqueleto, non? Musical do que sería a canción, e nós o que fixemos foi humanizar a canción, non? Digamos que hai unha parte da máquina, pero despois tamén hai unha parte dos propios músicos, non? Que puxemos a nosa pegada, non? Entón, a parte dos instrumentos, o que fixemos foi gravar instrumentos e apeiros de labranza, o natural, gravámolos, metimos dentro esos instrumentos dentro da máquina e a máquina aprendeu a tocar os instrumentos a partir da liña melódica que tiñamos creado antes. E por eso, pois, conseguimos unha zanfona, unha pandeireta, un sacho, unha lata de pemento, unha tixola, vaya, instrumentos tradicionais. Entón, E as vozes tamén? As voces tamén, sí. Hai 4 pistas, 4 voces, máis 3 son o natural e unha delas é artificial. Ok. Entón, esta artificial que fixemos foi, bueno, as 4 voces son, a principal é de Camille Edwin Moncoup, a segunda e a terceira son de Xandre e Eva Outeiro, que son irmáns, e a cuarta é a de Mónica de Nut. A cuarta pista de voz é a artificial, que o que fixemos foi a técnica de transferencia tímbrica. Que significa isto? Isto é que a partir da sonoridade e da fonética, da maneira de cantar de Mónica de Nut, transferímolo dentro do ordenador e o ordenador foi capaz de aprender a cantar como faría Mónica. É como se agora poñedes un digo eu e o ordenador fai digo seu, non? Exacto, sí. Que forte! Que forte! Olha, antes de mais, quero fazer aqui um parêntese que até o Viegas reparou.
enquanto tu estás a falar e a contar-nos isso tudo... Quanto tempo Tá. durou isto? Não, antes disso, a Esther estava assim. Mas eu também Sim. estou. A minha cabeça, e eu estudei engenharia, portanto, estudei programação e não sei o quê. Mas isso é loucura. Quanto tempo durou o processo? Espera, a miña cara é que o peor de todo é que eu xa coñecía esta noticia, quero dicir, o Rodrigo está se enterando ahora, pero eu xa coñecía isto, pero ahora escoitarte a ti a explicación que do pampa. Só te falta babar-te. A Esther daqui a bocado está-se a babar. É que, o sea, realmente para que a xente non estoure a cabeza, que non lle peta a cabeza, realmente hai que contarlo moi ben, non? A maneira que temos de facelo é así de visual, non? Para que se entenda, para facelo máis próximo posible, porque ás veces, cando explicamos algo a nivel científico, hai unha barreira, non? Que, pois que igual non chega a mensaxe dos tecnicismos, non? Pero sí, a grosso modo, pois estivemos dende marzo ata xuño, ata prácticamente o día 1 de xuño, facendo a canción, non? Sí que hai Pouco me procesos... parece. Sí que realmente hai traballos, digamos que en inteligencia artificial hai procesos que realmente teñen moitísimas posibilidades, por así decirlo, pero tamén hai certas limitacións, non? Estamos a falar dunha inteligencia artificial que vai avanzando a pasos axigantados, pero tamén ten, digamos que hai uns procesos que son máis primitivos, por así decirlo, non? Que empregamos partes máis sinxelas e outras que son máis elaboradas. Por exemplo, para facer o videoclip, sí que obra de Marta Verde e de Juan Alonso, sí que tivemos realmente por cada fotograma do videoclip, por cada segundo creado, o ordenador teña que estar procesando as imaxes 30 minutos. Entón, claro, se o videoclip dura 3 minutos e 48 segundos, pois empezade a sumar, non? Eu son de letras, non sei, non sabía decirvos canto, pero realmente foi bastante. Claro, Imagina, claro. tu, Eu. pessoa real, humano, Sim. tu, no meio deste processo todo, o que é que tu representas? Quem és tu? Eu son o coordinador. Realmente, aquí os protagonistas son eles, son Juan Alonso... Tu mandas na máquina. Sí, bueno, non, eu o que fago é coordinar todo o labor destas 6 persoas que realmente encárganse, no, do traballo. Digamos que hai unha parte máis técnica e unha parte artística, no? E o que atopamos é que todos, ao final, todos aprendemos a inteligencia artificial a marchas forzadas, no? De alguna maneira, fixemos un máster en composición musical por inteligencia artificial, que é moi interesante, que tamén daría para un programa inteiro. Pero, claro, a idea é, Ailalelo é, pois, amosar a nosa lingua, amosar a nosa cultura, amosar o noso patrimonio, no? Que realmente bebe, pois, neste caso, unha cantiga medieval. E atopamos que unha das conclusións desta, porque ao final é un proxecto de investigación isto, é que podemos recuperar de alguna maneira a sonoridade das aldeas e vimos que esa sonoridade das aldeas comparte moitas semellanzas ca tradición musical alto-medieval galaico-portuguesa, que tamén consérvase outro lado da fronteira, depois do Miño, non? Entón, hai aí unhas ligazóns, por así decilo, que son naturais entre Galicia e Portugal, que tamén queríamos destacar na canción e na conclusión, non? Porque nos achegamos a canción ao Festival de Eurovisión de Inteligencia Artificial, pero tamén achegamos un informe, non? Un informe técnico sobre o que acadamos. E acadamos, pois, que existen unhas semellanzas entre a música galego e portuguesa da Idade Media, e logo, demais tamén, digamos que a inteligencia artificial, moita xente ve como se fose un enemigo, non? Vainos a suplantar a inteligencia artificial, e nós non estamos niso, nós estamos en que a inteligencia artificial é unha ferramenta complementaria, colaborativa, que enriqueceu o proceso de composición, que nos abriu un escenario de sonoridade novo, e que contar cunha ferramenta adestrada
inteligencia artificial pode permitirnos garantir a supervivencia da transmisión oral da nosa música tradicional, non? Que pues, a música tradicional estivo a piques de desaparecer esa transmisión oral no franquismo, malia despois toda a oposición, no? do galeguismo. E sí que nun futuro incerto, con a cultura anglosaxona ou a lingua franca como o inglés neste caso, pois é un contexto desfavorable, no? Para o galego como lingua minorizada. A inteligência artificial tem. Há um grande medo por detrás da inteligência artificial por causa dos preconceitos sociais e os filmes que nós vemos, que depois as máquinas tomam conta de nós e tudo mais. Mas é interessante isto, porque vocês fizeram uma música e eu no sábado tive num casamento em que me mostraram o perfil. É um engenheiro, é amigo meu de infância, e ele neste momento vive em Londres e tem uma empresa, ele e 2 amigos criaram uma empresa de artistas plásticos de inteligência artificial. Ou seja, o cliente envia um texto e a máquina que eles criaram, esse algoritmo, de acordo com o texto que o cliente manda, cria um desenho e de facto é surpreendente. Mas lá está, ele mostrava-me os desenhos antes, ou seja, aquilo que a máquina fazia, e depois o resultado final, que era o trabalho da máquina mais o que os técnicos adicionavam naquilo. E tu sentes que a inteligência artificial é incrível e faz-nos poupar imenso tempo e abre muitos horizontes. Mas nós fazemos sempre falta nisto. A inteligência artificial só é incrível se tiver também a mão humana lá dentro, que era aquilo que tu estavas a dizer. Claro. Vocês têm uma voz que não é real, que não é Claro. humana, mas têm 3 que são humanas. Claro, Mesmo claro. as imagens e tudo mais, tem de ter sempre um toque. Parece quase, para quem acredita nisto, de alma, para Sim. tornar aquilo verdadeiramente apetecível. Porque lá está, ele mostrava uma diferença dos desenhos do antes e do depois. Sim. Os desenhos antes estavam incríveis em termos técnicos, de imagem, não sei o quê, mas faltava-lhe qualquer coisa. Claro, E lá claro. está, aí entravam Claro. depois a equipa dele, em que dava um toque pessoal e humano, em que tornava o desenho, para além de ser incrível, uma Sim. coisa que te transmite emoções. E a inteligência artificial, eu acho que o futuro passa muito por aí, porque lá está, o mundo desenvolve muito. O Sim, cérebro humano já não consegue acompanhar o desenvolvimento tão rápido e tão instantâneo que existe neste momento. É preciso a ajuda da máquina, mas a máquina também só funciona com pessoas como Claro, a tua Exatamente. equipa Eu, que estão por trás a gerir aquilo tudo, não é? eu este Exactamente. tema teño controladísimo porque o meu irmão, bueno, traballa con inteligencia artificial, entón sempre está con isto, sempre me está falando sobre isto, que realmente guai. que sí, o sea, eu vamos, non teño nada en contra da inteligencia artificial, non vou dicir que quita traballo nin nada, porque ao contrario, é prácticamente o que estaba dicindo o Valor 2, que é unha axuda, é unha ferramenta, pero necesita pois ese motor por aí detrás. Un convite para que a catalán. xente vote pola canción, é un minuto para falar de... Como é, Joel ou Tu Joel? non és Como galego? pronunciamos? Tu non és galego? Non son galego, eu son catalán. Entón é Joel. Espera aí, Sí, mas tu sim. falas galego perfeito e falas português. Portugués. Falo portugués porque traballamos con clientes de Portugal, na agência, con Secubo, mas traballamos con partidos políticos en Portugal e tamén con o meu Manu, pois tamén aprendo bastante con o portugués, non? E tamén pois son catalán, o meu nome é Joel, en catalán, sí, mas cheguei aquí, vin a Galicia por amor, en este caso, xa quedei aquí. Entón, pois son 4 anos de inmersión lingüística total, teño a sorte que teño unha... Tes moito acento galego, que forte. É mesmo, eu pensei que era galego. Non. Non son de Girona de toda a vida. Sí, mas levo aquí 4 anos, teño a sorte de ter unha contorna galego falante, os amigos, o meu mozo, traballo tamén en galego, porque quero, cando cheguei aquí, pois, eu quería coñecer a lingua cultura galega, entón, pois, tamén aprendín o galego por apuntarme na Escola Oficial de Idiomas, quero dicir, todo foi un proceso de
de inmersión, os meus referentes é a Nani, Marías Vivas, entón aprendín galego a base de ver tamén series, quero dicir. Por favor, eu creo que Joel merece un aplauso. Bueno, por Dios. Por Tampouco favor. é eso. Mesmo, fogo. É que, Tampouco de verdade, cae-me a baba cada vez que vexo persoas como a ti. O Joel tem que vir que maravilha. ensinar-me a mim galego e a ti português, porque senão nós nunca mais aprendemos. ó Ai, Joel. ótimo. Sí. Vale, entón, Wow. non nos desviemos. Pois A é, ver, coa como hai canción, que coa facer canción. para votar pola canción Ai Lalelo? A ver, se queremos acadar os 12 puntos do público, o que temos que facer é entrar en votaailalelo.com e abrirase un formulario con 4 preguntas. Temos que responder as 4 preguntas ca opción extremely. Pois preguntaravos, vaivos preguntar, gustache a canción? Recomendarías a alguén esta canción? Ves que é unha canción eurovisiva? Crees que pode ter gancho? Quero dicir, pois é cuestión de responder esas 4 preguntas e para cada desos 12 puntos, os 12 points go to Galicia, pois, claro, temos que votar extremely. Nese caso, pois, bueno, igual o 6 de xullo estaremos en Bélxica, igual levamos o trofeo, non o sabemos. Mas espera, vocês Que agora bem. esta parte de votação é para votar a música dentro de Espanha que vai representar a Espanha? É isso? É como se fosse o Benidorm Fest, mas da inteligência artificial? Ou isto já é a final da Eurovisão? É a final, estamos na É a final. final. Ah, já Sim. estão na É, Eurovisão. Sim, Entón, somos... Sim. Ok. Vou Sí, facer unha recompilación e logo tamén podemos poñer isto nas redes para que a xente o difunda por aí. Vamos a ver, galegos e galegas. Temos outra oportunidade para Galusos chegar... e galuzas. Não, é galês e galesa. Galusos Vale. e galês. Galusos e galusas. Exatamente. Oportunidade de chegar a Eurovisión co galego. Temos unha nova oportunidade que é co Eurovisión da inteligencia artificial. Temos a E canción Ai galuzes, Lalelo. espera. A Né agora disse-nos uma coisa. E galuzes também. Fica luz. Galusos, galuzas Galuzas e galuzes. e galuzes. É super, a ver. Galusos, galusas, galuses e demais xente do apuntamento lusófono e deste noso mundo lusófono galego, portugués e demais. Temos a oportunidade de ir a Eurovisión cunha canción creada por un ordenador que é, como ben nos explicaba Joel, como se agora o ordenador me grava a miña voz e me fai o dibucho eu. Flipade. Pois, é moi simple. Temos que entrar en votaailalelo.com Exactamente. e xa está. E responder as preguntas que aparecen aí e, se hai sorte, pode estar o galego outra vez competindo por gañar Eurovisión. Exactamente. Eu vou votar. Dixéchelo moi ben, Esther. Exactamente. Temos é unha oportunidade de non o conseguimos con Tanxugueiras. Non o conseguimos con Carolina Rubirosa no Liet. Esta é a terceira e vai a vencida. E vai vencida. Pero Por tamén sei unha favor. cousa, é maravilloso sempre estar aí. Quero dicir, Claro. que haxa representación, isso é maravilloso. Entón, pois mira. Olha, em Portugal pois, dizemos a terceira é de vez. sí. A terceira é de vez. A terceira Pois. de vez. Portanto, agora é que é. Bora. Entón, queda pouquiño, bueno, imos alargar un pouquiño, 5 minutiños este directo, porque os quedan convidados. Joel, vou pedirche que continues connosco, porque o Claro. tema sigue falando de música, entón, Claro. pois, se nos queres acompañar ata o final, Sí. maravillosamente. Maravilla. Bueno, resulta que a cousa sigue, o tema vai de música, porque esta semana coñecemos a canción gañadora, a canción do verán da TVG, que, como sabedes, sempre hai un concurso para coñecer cal é a canción do verán da TVG. E xa coñecemos o título, que é Corazón de Toxo, que eu digo Toxo e é Toxo. O que era o tocho que eu já não me lembro? O Toxo é... É unha das flores típicas daqui, non? Bueno, Aquí, é a planta que pincha Ah. e logo ten a flor e todo isto. É o cactus! Não, Não, não era o sempre cactus. Outra vez! Não é. É as silvas! Silvas! Silvas. Não são silvas? Sí. Sim, Lo que- são lo que silvas. parecemos nós.
Ben, pois, sen enredar máis nas silvas, vou darlle paso por fin, que leva xa aí un anaco esperando, os autores desta canción, que por certo que me encanta, que imos poñer un cachiño, así que pase, acá temos a Adri e a Héctor. Olá! Hola. Aí estades. Hola. Hola. Que tal? Bueno, parabéns e perdón por o retraso, Nada. moitos parabéns por esa Non canción pasa e por nada. Gracias. por ese, bueno, por gañar o concurso. Adri, a ti escoiteite na radio porque xusto a Radio Galega conectou contigo e eu Sí, é estaba no verdad. estudio. Sí. Entón, pois, saíras dun exame. Espero Sí. que fora ben. Sí que foi, sí que foi. Correu o Vale, exame. vale. Pasaste. Bueno, ainda non sei. Eu Non se Ah, sabe. tamén Bueno, non, é vale. igual, agora mira, va a ser famosa a nivel mundial con Corazón de Sí, home, Toxo, ao así mismo que non exame ata menos. necesitas. Así que... Bueno, entón, a ver, imos estrear en exclusiva mundial o videoclip e imos poder velo enteiro. Isto nunca se viu o videoclip. Estou No. entendendo No. ben. Nunca se viu? E podemos Tan ver oculto enteiro. viron Posso pouquiñas gravar? personas. Temos os dereitos, claro, entón, antes de velo, se vos parece, finalizamos o directo co videoclip, pero antes quero falar un pouco con Bosco. A ver, Por suposto. estades contentos ou non? Porque fixestes Sí. un Home, claro. temazo. Sí, De sí, moi onde contento. sodes vos? Eu de Moaña. Eu son da Illa da Cousa. Moi ben. E a ver, eu teño entendido que, bueno, neste tema tamén colabora Quinquillada. Sí, a Quinquillada. Teño entendido que, Héctor, tú fas como as bases e logo Adri é máis o tema da letra, non? E Sí. bueno, é que encanta. Claro. E a ver, como xurdiu a idea deste Corazón de Toxo e como xurdiu a idea de presentarse ao concurso da TVG? A idea de Corazón de Toxo surxiu cando pensamos en sair algo máis da electrónica, porque isto empezou todo sendo un pequeno proxecto de electrónica, e meter algunha electrocumbia ou algún ritmo latino. Héctor ensinoume esa base, que ti escoitábala, era super pegadiza, moi pegadiza. E eu tiña pois unha letra en galego moi bonita, que pois pensamos que podería pegar moi ben. Héctor adaptou unha base e bueno, e saiu isto. E a medida que íbamos avanzando xa íamos dicindo, wow, é que é moi pegadiza. A verdade é que sí, eu a medida que, o sea, cando escoitei por primeira vez, a medida que iba avanzando a canción, digo, buah, animalada, moi ben, eu creo que vai soar bastante Eu durante o ainda verán. não ouvi, estou muito A ver. curioso. Queren escoitar xa? Veña, vamos Quero muito escoitar. ouvir, quero. E así tamén comentamos a letra. O peor da miña vida foi, sen dúbida a miña rula foi, cando me comunicaches a miña nova profesión. E así foi, para nada por vocación. Tiven que facerme xardineira do meu propio corazón. Ai, o sol, que sen maldade fixo brotar unha flor fermosa, pero mala como a quen a plantou. Eu só quería bailar en cumbias sen final, podar o toxo co que non deixaba de espiñar. E agora só dou pasos lentos ao ritmo dos ventos de dor infernal. Eu só quería bailar en cumbias sen final, pero ferían as parellas que ian a xorar. E agora todos berramos foliada do toxo de amor irreal. O teu fuciño de maldade arrincache o que eran alecrins. Deixáchesme vagar no sol perseguindo promesas sen cumplir. Pasaron os días e de espiñas encheuseme vagón, encheuse de todo o malo que brotaba o teu calor. Ai, amor, o teu veleno fixo brotar unha flor fermosa, pero mala como a que na plantou.
quería bailarte en cumbias en final Podar o toxo co que non deixaba de espiar E agora só dou pasos lentos ao ritmo dos ventos de dor infernal Eu só quería bailarte en cumbias en final Pero ferían as parellas que ian a xorar E agora todos berramos foliada do toxo de amor irreal Uau! É que me encanta, de verdade. E antes de que Uau. me esqueza, quero facer, Rodrigo, xa que te vou ver este fin de semana, quero facer un TikTok con esta canción, porque quero que esta canción se faga viral en TikTok. E quero facerlle un baile. Así que, Não, mas Bueno, os uau, teus agora, compañeiros en espere. principio fixeronlle un baile. ai sí, pois teño que aprendelo. Quem? Os compañeros de ah, redes. no Ah. recuerdo como O era o can. nome. Laura Vale, pode vale. ser da Finisterre. Oh, Bueno, olha, que estaba antes na de mais, Finisterre. parabéns, Hum. parabéns pela canção. Está gira, Moitas grazas. ouve-se muito bem. É uma música que se ouve, dá gosto de estar a ouvir, que fica na cabeça. Pá, Adri, tu tens uma presença. Agora estavas a cantar ali no videoclipe, incrível. Olha, Moitas grazas. olha, gostei mesmo. Estás ali com aquela postura de eu estou aqui a cantar, sei o que é que estou a cantar. Eu estaba aí en medio vocês- das plantiñas. Vocês vão gostar daquilo que eu estou a cantar e depois tens a malta a tocar e epá, olha, está muito, olha, está Sí, mesmo muito giro. mólame moito. Tá, sí, tá. sí, E o sí. cenário lá está. Às vezes não é preciso pôr carros a explodir e pôr muita cor e pôr isto ou pôr aquilo. Não, vocês estão todos na mesma linha de cores. A edição está mesmo dentro do mesmo espectro. Está tudo simples, mas está dentro do simples, está muito rico. E enche muito o olho e os ouvidos. Mesmo, parabéns Tá a toda a superben, equipa sí. artística, porque de uma ponta à outra está muito giro. E agora fiquei com isso na cabeça, vou dormir a ver-vos a tocar e a cantar isso. Está Pois muito eso, o giro, culpable é o Héctor, por esa base. está muito giro mesmo. Parabéns, parabéns a todos vocês. Héctor, Muitas também, pá, tu que criaste isto, muito fixe. Rodrigo, di A aí o fazer uma señor versão Tortuga portuguesa. que nos tens que axudar a facer unha versión versión portuguesa. De Mas eles têm que vir. Nós cá temos um cenário giro para esta música, que é a plantação dos ananases. Porque vocês pareciam que estavam tipo numa espécie de estufa de plantas. Estava giro Sí, porque estavam estábamos num num ambiente invernadeiro. fechado. Em quê? Sí. Nun invernadeiro estábamos. Um invernadeiro. Que cá chama-se estufa, será? É isso, Esther? Estufa. Aquí a Estufa. estufa é outra cousa. O invernadeiro é onde están todas as plantas, tes todo, sí. Tapadas. Sí. É, Es cá estufa, chama-se que forte. estufa. O que é uma estufa em Unha galego? estufa é o sea, no inverno, Pa cando quentarte. quere pa quentarte. A estufa. Igual catalán, ¿eh? Só está a pasar como de borrar. Sí, tal cual. Pero Não, cá a estufa é isso. E nós, nos Açores, temos assim uma estufa, portanto um invernadouro muito grande, cheio de ananases. Que é lindo. Aquilo é mesmo um cenário muito giro. Portanto, podemos pegar nessa ideia original de invernadouro vosso, ok? Pegamos no invernadouro, vamos aos Açores, mas vocês têm que vir connosco e fazemos a versão portuguesa. a versión en Portuguesa. portugués, moi ben. Eu non sei se se pode eu non sei se pode contar, igual meto a pata, pero imos señor Tortuga, podo dicir unha cousa? Olha, de- eu tenho duas de- dúvidas de palavras. Espera aí. O Vale. que é rula? Rula, a miña rula é Difícil de unha... explicar. Como? Rula É é como unha palabra... Bueno, Sí, é como Un mote é algo, cariñoso. sí, algo fofiño, Rodrigo. É como chamarlle a alguén dunha forma fofiña, cariñosa. Ok. E A miña focinho? rula. Focinho é o focinho? Sí. Não. Sim, ok. N- Então, N- no. Não? O fofiño é fofiño. un... Eu dixei que sí, pero pensei que dicías fuciño. No, unha ferramenta Fofiño, para sí. labrar a Onde terra. está eso? Onde aparece fouciño? está na música, não está? Eh, Tá? Sí. Onde?
Aí Porque eles non. diziam- Aí gosto. Non o vexo. No, aí non. Aqui não, mas eu quando Ah? estava a ouvir fiquei com isso. O que é o focinho? Onde é que está o focinho? Com o teu focinho de maldade, não? Ujú. Pero, Co Sim. teu Aí. focinho de man... Aí está, vale. Com o teu focinho de Ah, maldade. eu pensei que O teu dizias focinho é focinho. tipo uma enxada. Cá, deve ser. Para travar. Ou é seja, dessa é um que pau que é como assim. central. Sí, en forma de C. O Ah, sea, é uma foice! Para Unha cortar. fouce. Uma Sim, foice para pouso cortar. também. É? Sí, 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 Então o sí. Sí focinho que é é iso. foice, ok? Eu pensei que o focinho era o focinho, tipo o focinho do cão. Não, No, é iso é outra foice. cousa. Pois, Ok. o que decía eu que non sei se, supoño, non sei se é exclusiva ou non é exclusiva, pero bueno, que imos ver a esta chavalada maravillosa cantando esta canción, podo dicilo, señor CRTVK? Donde os imos ver? Se non o digo. Podo Tan, dicilo? tan, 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 tan. tan, tan. Ah, Sí, sim, diz! sí. Pois veña, vou no decir que van estar no aquí Portugal en Eu vou estar com eles! Que ben, imos vos coñecer en persoa. Opa, E sério? podemos gravar o TikTok. Sí, pois xa está. Oh, Xa que está feita giro! a historia. Que ben, que ben. Bueno, pois nada, eu hoxe estaba aí que hasta as 4 da mañá porque eu non contaba, mira, quería seguir falando ca nosa drag galega e con Né, quería seguir falando sobre o da inteligencia artificial, quería seguir falando con vos e cantar a canción, pero é que non me deu tempo a todo, non sei en que momento decidimos meter tantas cousas hoxe. Este directo tiña que durar 4 horas. Así que, quédame ainda unha cousa por dicir. E xa despedimos, non vos vaiades que xa despedimos agora o directo. Bueno, pois a ver. Resulta... Ui, por que estou só? Quítame eso É da para cara. cantares, é para cantares. Non. Resulta que xa en poucas cousas estamos que ainda non metemos en máis. E esta vai vos encantar. O venres, efectivamente, vamos para Sanxenxo para facer o Aquí Portugal no sábado. Pero, ese venres a noite hai un evento moi importante aquí en Galicia. En O máis concreto, na importante. TVG, que é un evento mundial que é o Miss Vaca. Bueno, Eu vou estar no Miss Vaca! Eu vou lá! Não! resulta, non vamos estar no Miss Vaca, vai ser algo ainda mellor. Vamos reaccionar ao Miss Vaca dende a canle de Twitch. Então vou estar, mas comentando é aquí. inteligência artificial. Vou estar com o Joel, a inteligência artificial, no Miss Vaca. Sí, Eu podo dicir unha cousa, porque imos tamén estar nos no Miss Vaca este venres tamén, presentando a canción. Sí. Ai, que maravilla, Óscar, Dios. vamos ao Miss Vaca. Em vez de ser na Twitch, vamos ao Miss Vaca em pessoa. É onde? Vamos, Onde é que é o Miss Vaca? Pero é no lugar aquí en No Santiago, lugar. ao lado de Santiago, pero é que nós estamos en Sanxenxo, amigo. Eu vou amanhã para Sanxenxo, pois é. Claro, temos que estar Mas ali olha, para o porque é día que não veio o seguinte. Miss Vaca até Sanxenxo? Claro. Pégalle, eu creo que lle pega. As vacas están en Sanxenxo. Acho que sim, fazem surf. Eu levo uma prancha de vaca para as vacas fazerem surf em Sanxenxo. Sí, levas. En fin, pois iso, que estou moi emocionada, de verdad, que vamos estar comentando Miss Vaca, que fantasía. Hoxe foi o directo da fantasía, como decía Héctor Anjo, de verdade, que maravilla. E oxalá poder estar falando máis convosco. Pero, bueno, imos vos ver o sábado, a polos dous. Bueno, e a ti, Joel, o venres no Miss Vaca, así que, bueno, non podo estar máis Fantasía. contenta. Que guai todo. Así que xa sabedes, xente, a votar por Aila Lelo en votailalelo.com. A escoitar e a darlle aí like a canción do verán da TVG, Corazón de Toxo, e xa está, e a dormir que xa son horas. Así que vémonos no especial de Twitch de Miss Vaca este venres, un pouquiño antes das 10 da noite, e o sábado no Aquí Portugal, con estes rapaces que nos van cantar o Corazón de Toxo. E despedímonos xa que xa son horas. Corazón de cactus. De cactus, sí. De Silvas. De Coração de Silvas. Silvas. Bueno, moitísimas grazas por estar aquí Moito a obrigado. todos os que estuvestes, a todo o chat, a que dúas que nos estarán vendo tamén, vémonos o venres, recordade. Beixiños para todos. Beijinhos. Chao. Tchau. Biquinho.